Boa tarde. Reanudamos a sesión ca rolda dos grupos parlamentarios e as comenzamos co Grupo Parlamentario Mixto. Ten a palabra don Armando Gea. Gracias, presidente. Saludos, señorías e visitantes. Bueno, teño 45 minutos, que é a duración dun tempo de fútbol, non? Esperemos que non se lle fagan moi longos. Para comentar o que dixo o señor presidente pola mañá, fun tomando notas. A verdade é que o señor presidente a mañá dixo bastantes cousas que son dignas de comentar. Empezou comentando a situación internacional e que vivimos en tempos, como decía a canción, malos tiempos para la lírica, non? Son tempos de épica, non? Fixo unha reflexión acerca de que a situación internacional vai nos acabar afectando, que iramos e non. Entonces, bueno, efectivamente, o máis sensato é darnos conta de que estamos nunha comunidade europea e o automatismo das relacións internacionais fainos estar, que iramos ou non, involucrados no que se está cocendo nas altas esferas de Estados Unidos, de Rusia, de Ucrania, etc. Entonces, efectivamente, neso concordo co señor presidente que non podemos facer como se fixo noutras épocas, como fixo o señor Chamberlain ou como fixeron os daneses e os habitantes dos Países Baixos cando se viña encima o que se veu o 3 de setembro de 39, non? Debemos estar... tampouco é cuestión de perder a cabeza. O señor presidente dixo que deberíamos manteñer a cabeza fría. Lembroume aquel poema de Rudyard Kipling, non? Manteñer a cabeza tranquila cando todo ao teu lado é cabeza perdida, non? Que lle dicía o pai a un fillo nese poema. Esas reflexións son importantes e dentro dese contexto, lóxicamente, teremos que ocuparnos do noso, pero sin perder de vista que estamos inmersos no mundo e que as cousas que están pasando xeográficamente lonxe, ao mellor, desde outro punto de vista, están cerca. Bueno, a partir de aí, vino moi emocionado o señor presidente co feito de que a autonomía incorporara, por fin, según fixo saber, as competencias sobre o litoral. A primeira competencia en varios anos, competencias que, por certo, parece ser que xa tiñan sido solicitados por outros grupos políticos e que non se tiveran tomado as medidas suficientes para obteñelas. O seu goberno loitou, podemos dicir, con uñas e dentes, en sentido figurado, lóxicamente, tanto desde o punto de vista político como desde o punto de vista judicial, porque ao final tuvo que chegar a onde se chegou, ao Tribunal Constitucional. A verdade é que tuvo vostede bastante empeño en conseguir esas competencias do litoral. Eu, cando vostede falaba de xeito tan emocionado acerca de ter, por fin, as competencias do litoral, que decía que vai facer unha senda, que me parece moi ben, por certo, parece moi ben que teñamos as competencias do litoral, desde logo, e parece moi ben que vaya a facer esas sendas que dice en todo o perímetro marítimo da autonomía, non? Desde a desembocadura do río Miño, en La Guardia, hasta a desembocadura hasta a ría do Eo, en Ribadeo. Pareceme moi ben. Pero eu tamén estaba pensando, cando vostede falaba con tanto énfasis do litoral, que o veía emocionado con ese tema, eu estaba pensando que Ourense non tiña litoral marítimo e, polo tanto, non se vai ver beneficiado en absoluto con esa cuestión, polo menos de xeito directo, non? Entonces, bueno, tamén me preguntaba si algunha competencia que involucrase en exclusiva a provincia de Ourense sería reclamada con tanto énfasis. Vamos a pensar que sí, vamos a pensar ben, pero de momento tamén me para pensar de que todas esas cousas que pretende facer no litoral
Desde logo que a transferencia de competencias irá acompañada da correspondente financiación por parte do Estado, pero, bueno, a maiores deso, se ten pensado facer esas sendas, se ten pensado promocionar toda a actividade económica relacionada co litoral, o emprendemento, todo o que dixo, espero que non sexa a conta de disminuir os investimentos os recursos na provincia de Ourense, porque, ao mellor, con tanta alegría polo tema do litoral, olvídase do interior. Entonces, pois, que unha cousa non vaya en detrimento da outra, non? Falou de outra clase de transferencias que pretende, como a xestión compartida dos cuestión meteorolóxica, de que xa se le hemos falado, o sempiterno tema da P9, e dixo unha frase que apuntei aquí, que de tomarse en serio a Galicia. Gustoume, pero claro, tamén agora voulle decir, parafraseando a vostede, tomarse en serio Ourense, o sea que lembrese tamén de Ourense máis do que me dá a impresión do que se lembra. Falou das transferencias que tamén nos parece ben, das xestión de permisos de inmigrantes, do ingreso mínimo vital, e tamén dixo outra frase que anotei de goberno central que cumpla con Galicia, non? Dixo varias veces. Desde logo, gastou parte do seu tempo en verter críticas cara ao Estado central, que tamén me parece ben. O que pasa é que aquí vamos a falar, eu particularmente veño a falar da xestión da Xunta na autonomía. Comparto seguramente varias das críticas que lle fai ao Estado central, pero, bueno, para iso hai outros foros, para iso teñen vostedes representación nas Cortes españolas para dar ali os argumentos dos debates que se teñan que dar. Nese tema non vou entrar, polo menos de xeito inmediato. Tamén falou, por exemplo, da remuda xeracional necesaria dos funcionarios. Falou da remuda xeracional na Administración, na Xustiza, e eu, lembrando algo que leín, non sei se hoxe ou ayer, hoxe ou onte na prensa, encaderíalle que creo que non falou da remuda xeracional necesaria e da necesaria planificación dos sanitarios, non? Moitos dos problemas da sanidade pública en Galicia veñen de non planificar axeitadamente as xubilacións e outras cuestións relacionadas cos sanitarios. Entón, bueno, creo que non nos nomeou, falou de funcionarios da Administración, falou bastante da Xusticia, e eu permítome recordarlle tamén esa outra clase de funcionarios que son os sanitarios da pública e que tamén precisan, de xeito continuo, lóxicamente, unha remuda ou incluso un incremento no seu número e, desde logo, unha planificación que prevea o que é previsible, como son xubilacións, etcétera, etcétera. Falou de municipalismo, e eu aquí, pois sí, volveríamos a insistir o que se di tantas veces de a necesidade de mellorar a financiación dos concellos. É xa un tópico que repetimos moitas veces, pero claro, o mero feito de repetilo non nos soluciona. Que os concellos precisan moita máis financiación da que reciben, entre outras razóns, por a asunción permanente de competencias novas que non adoitan a ir acompañadas da correspondente financiación, sexa por parte da Administración autonómica e tamén, a veces, por parte da Administración central. Entón, bueno, falou de concellos en risco de despoboamento e de medidas especiales que se iban a tomar en base a eles, e eu lembrolle que probablemente sexa a provincia de Ourense a máis afectada neste sentido. Moitísimos concellos da provincia de Ourense están en serio risco de despoboamento. Hoxe vin por aquí pola cafetería e polos pasillos e tamén por arriba, no lugar de invitados, varios alcaldes e alcaldesas da provincia de Ourense, os que coñezo, lóxicamente, e, efectivamente, parei-me a pensar que moitos deses concellos van a precisar de xeito especial o que poida facer, as medidas que poida tomar para revertir esa situación. Non sei se serán axeitadas ou se serán adecuadas. Algúnas das que registraremos mañá, pois, por a nosa iniciativa, esperemos que as teña
tamén en conta. Xa digo, esta cuestión da financiación especial para concellos en risco de exclusión, en risco de despoboamento, pediríalle encarecidamente que pensase especialmente na provincia de Ourense. Falou tamén, bueno, aparte do tema do financiamento autonómico e da quita da deuda, que nese caso concreto xa lle teño dito que coincido ca súa particular visión, pero tampouco me vou meter nese tema porque é unha cuestión a discutir, como digo, no ámbito estatal, e de momento, o noso partido non ten representación ali, de momento. Nunca digas como era. Bueno, falou de apostar por o talento. E eu aquí daríalle tamén unha idea que seguro, probablemente, alguén xa ya teña dito. Hai unha serie de profesionales na actualidade, os que lle chaman nómadas digitais, non? Agora hai moitas persoas que traballan en calquer punto do planeta co seu ordenador e que poden desarrollar o seu traballo con independencia da ubicación física que teñan. Entonces, adoitan a ser precisamente persoas de talento, o sea, persoas que traballan cos seus equipos informáticos en ámbitos moi creativos, non? En ámbitos, desde o diseño, desde a investigación científica, etcétera, etcétera. E iso pode ser unha fonte de repoboación, porque moitas desas persoas buscan entornos tranquilos, entornos onde podan vivir cunha certa calidade de vida. Estáse facendo en outras partes de Europa, como sabe, particularmente incluso en Portugal, nalgúna das reunións do Eixo Atlántico a que tuve a oportunidade de asistir, representando o Concello de Ourense, falouse moito de que determinadas zonas de Portugal están sendo repoboadas con esa clase de profesionales que traballan con ordenadores e que non necesitan, poden vivir en entornos tranquilos, que se poden desplazar en pouco tempo a algunha cidade próxima se queren para o seu ocio, pero que non teñen por que exercer a súa actividade laboral en núcleos urbanos. Entonces, bueno, eso tamén pode ser unha solución, esa aposta por a importación de talento poder ir acompañada das medidas como son, por exemplo, as axudas que eu estimo que deberían ser maiores para a reforma de casas no entorno rural, que combate, por un lado, a despoboación e, por outro lado, atraería esa clase de talento. Sería interesantísimo que persoas, estou falando no caso concreto da provincia de Ourense, sería interesantísimo que persoas dese perfil asentasen en núcleos moi pouco poboados da provincia de Ourense, por poñer o exemplo concreto, e que pudiesen desarrollar a súa labor ali. Estáse facendo xa nalgún concello de Ourense, xa se está empezando a facer eso por parte do goberno municipal, pero co apoio da Xunta nese e noutros concellos da provincia podería ser unha cuestión interesante. Sempre acompañadas tamén, a ser posible, por esa clase de axudas que existen xa, pero que estimo como se dice, insuficientes de recuperación de bellas viviendas nas que poden vivir. Bueno, despois apareceu, estou seguindo máis ou menos o orden cronolóxico dos temas dos que falou, apareceu o tema de Altri, como ese tema seguramente van a tratar con máis precisión e con máis emocionalidade por parte de outros grupos, eu sencillamente recordarlle que o meu voto foi en contra da cuestión esta de Altri, pero sempre condicionado aos informes técnicos. Pero, bueno, desde o punto de vista político, como posición política, o noso grupo non considera axeitada a instalación desa planta. De todos xeitos, tamén dixen no seu momento que dura lex sed lex, o sea, a lei está para cumprila e se cumpre cos requisitos legais non vai haber moito máis que decir. Tamén estou de acordo co que dixo da conveniencia de que os fondos europeos, 16% dos fondos europeos que pide transferir do Estado central, tamén sería interesante que se puderan xestionar directamente desde Galicia, pero aí volvería a decir
que caso de que chegue a conseguir ese objetivo de poder xestionar ese 6% de fondos europeos, que non se volva a escocer de Ourense, que non, a ver se é que veñen e despois non vai caer nada na provincia de Ourense. Se consigue ese 6% de fondos europeos, por favor, polo menos a cuarta parte, xa falando en términos das provincias, que son 4, pois que podan ser xestionados con eficacia para a provincia de Ourense. Falou de industrialización. Eu aquí recordaríalle pois, a conveniencia de apoiar o sector forestal en determinadas partes da provincia, concretamente na zona do Oriente, onde hai potencialidades. O tema da automoción, xa sabe que hai empresas en crisis as que tamén convén apoiar. Hai potencialidade no ámbito alimentario, e tamén hai potencialidade no ámbito mineiro. De feito, estes días salía na prensa que están en concurso ou están en licitación proxectos de investigación, catas en diferentes partes da provincia de Ourense para ver se podería ser viable explotacións mineiras. O que está agora mesmo en licitación, según entendín, é os meros estudos de prospección, non? Pero aí tamén lle recordo, ou tamén lle comunico, que nos creemos na industrialización consistente na explotación dos recursos naturais primarios, pero tamén sempre co debido respeto ao medio ambiente e ao cumprimento das normas que xa empezan a ser triplas, non? O sea, normas autonómicas, normas estatales e normas europeas que, de cumplirse todas elas, pois, bueno, en principio deberíamos supoñer que non debería haber maior problema, pero claro, o cumprimento estricto de todas as normativas ambientais que emerxan das diferentes competencias, tanto autonómicas como nacionais, como europeas, estas últimas especialmente restrictivas en moitos casos. Ante calquer dúda, pois tamén sempre saber que está o Poder Judicial, como leva traballando nesta clase de cuestións nos últimos meses e nos últimos anos, coas súas correspondentes contradicións aparentes, pero bueno, como di o refrán, onde hai patrón, pois a instancia máis alta sempre é a que decide. Xa digo, sería necesario un plan de industrialización da provincia de Ourense, porque a provincia de Ourense é a menos industrializada de todas. Creo que xa se ten falado algunha vez desto. Vai a ir tamén nas iniciativas que esperamos registrar mañá. Pensar na provincia de Ourense como especialmente necesitada de un plan de industrialización ou un sinónimo que pudera utilizar, se non lle quere chamar plan, pode chamar de outra maneira, pero unha fonte de solucións para a industria na provincia de Ourense, sempre compatibles co respeto medioambiental. Logo falounos, dixo, vamos falar claro. Bueno, a verdade é que teño que reconocerlle que foi bastante claro en moitas cousas que dixo, posicionouse de xeito bastante claro en algunhas cuestións. Creo que o fai ao mesmo tempo máis susceptible de ataques políticos, pero bueno, iso tamén é unha cuestión valente. Nese sentido, agradezollo particularmente, non sei se o farán o resto dos grupos, que falase claro, que mostrase a faciana de xeito claro na súa posición en relacións co medio ambiente, coa explotación dos minerais estos que están agora de moda para facer os produtos das novas tecnoloxías, o litio, etcétera, etcétera. Xa digo, estaremos especialmente atentos a todo o que ten que ver nese sentido na provincia de Ourense. Falo, por exemplo, no caso concreto da minería, xa sabemos que está ali pola zona de Doade, de Beariz e por outras zonas, aparte dos momentos que hai para reabrir determinadas explotacións dese tipo. Lóxicamente, de cumplirse todos os requisitos legais, de non haber ningún problema para a saúde pública, de non haber nada que sea irreversible en términos de ataque ao medio ambiente ou a saúde das persoas, parecenos ben, pero estaremos especialmente atentos a que iso se cumpra e especialmente nestes casos que están previstos na provincia de Ourense. Esperemos que esas prospeccións den resultados positivos no sentido de que pode haber xente
que viva deso, que se xeneren postos de traballo, sempre, volvo a repetir, porque senón é pan de hoxe e a fame de mañá, sempre respetando o medio ambiente, e estaremos moi atentos a ver si esas potenciales empresas pois poden salir adiante. E tamén, desde logo, si é así, si cumplen os requisitos medioambientais, legais, etcétera, pois estimamos tamén que o apoio da Xunta en grado suficiente sería necesario. Tamén estaremos atentos. E logo falou de algo pois moi curioso, aeroespacial. Aquí falou, voulle dicir un dato. A mañá estaba por aí o presidente da Diputación de Ourense, creo que se marchou. Voulle dar un dato que igual non ten. Na Limia hai unha superficie, unha parcela da Diputación que ten dereitos de voo. Fai 2 anos ou así, nunha comisión da Diputación ofrecéusenos, o que é o catálogo das propiedades da Diputación, non? O patrimonio que tiña a Diputación. E chamounos a atención a algúns membros da oposición o valor que tiña unha parcela de varios millóns que nos parecía verdadeiramente enorme, non? Unha parcela no entorno da Limia, que non recordo a cifra, pero era realmente unha cifra enorme. Entón preguntamos por que valía tanto. O propio portavoz do Goberno naquele momento non nos soupo responder, pero respondéronlo por outro día, e é que ao parecer esa parcela tiña dereitos de voo. O sea, donde podrían voar drones e facerse, empresas podían utilizar esa parcela para facer probas relacionadas con isto das aeronaves, non? Entonces, cando estaba falando desto pola mañá, dixen, voulle dicir isto para que esas empresas das que está falando, que precisan esa clase de espacios donde podían voar drones ou donde podían voar, non sei, ultralixeros ou toda esa clase de cousas, a Diputación de Ourense ten unha parcela así. Fale co señor presidente, que creo que o conoce bastante ben, que yo diga. Eso por falar do caso concreto desa parcela. Despois, si pode levar a cabo a implementación desas empresas noutros lugares da provincia, estupendo. Vou recordar agora outra cousa. Ourense ten o grado, o máster de aeroespacial, que tuvemos que pelexalo moito. Eu formei parte un tempo do Consello Social da Universidade de Vigo, e foi unha das cousas que, como vostedes saben, se pediron repetidamente, que nos costou. Non había unha vontade proactiva por parte da Xunta de que ese máster de aeronáutica viñera por Ourense. Houbo que pelexalo moito, reclamábalo en outros sitios, parecía haber un sesgo favorecedor hacia outras zonas, pero, ao final, pois por insistencia e por outra serie de circunstancias, ese grado, ese máster de aeronáutica veu para o campus de Ourense. Eu aproveitaríalle para decir que esa universidade tamén precisa máis grados, ese campus necesita máis grados e necesita un apoio proactivo tamén, porque tamén para conseguir calquera cousa, un grado ou algunha cousa nese campus, parece que hai que loitar por el de xeito desproporcionado, cousa que noutros lugares non sucede así. Tamén ligou este tema de investigación aeroespacial ca defensa militar. Pois eso tamén pode estar ben, tamén dice que precisa de colaboración do Estado sobre eso. Falou tamén unha cousa moi importante para a provincia de Ourense, a axuda ás exportacións dos produtos que fabricamos ou que producimos, non? Efectivamente, necesítase os nosos gandeiros, os nosos viticultores, os nosos agricultores precisan darlle salida aos seus produtos, especialmente na provincia de Ourense, donde, como dicía antes, apenas hai actividade industrial e moitas das empresas son dese tipo, agropecuarias, non? Sabemos que hai un problema co viño tinto, que hai que darlle salida, tamén na Ribeira Sacra, por exemplo, que ten certa cantidade de produción. Sabemos que
precisase movimentos de concentración parcelaria, volvo a recordar, falou da concentración parcelaria, volvo a recordar que na provincia de Ourense están pendientes desde fai décadas a concentración parcelaria de amplias zonas, e a concentración parcelaria é imprescindible para poder levar a cabo labores agrícolas cas tecnoloxías actuales, porque se seguimos no minifundio, seguiremos co arado tradicional romano, non? No mellor dos casos. Entonces, bueno, falou da vertebración da terra agraria. Eu aquí vou tamén recordar, ainda que a mellor volvo despois, o tema dos camiños, a necesidade de ter en bo estado os vellos camiños por cuestións de accesibilidade, por cuestións de loita contra os incendios, por cuestións de que poden ser utilizados moitas veces como recurso turístico, como recurso deportivo, que agora hai moita actividade deportiva relacionada co uso dos camiños tradicionais, senderismo, etc. E vai ser precisa a axuda, sobre todo aos concellos, porque moitos deses terrenos son municipais, para poñelos en condicións de uso con esas finalidades as que dixen, a accesibilidade das parcelas agrícolas ou dos recintos gandeiros, loita contra os incendios, e moitas veces eses camiños son inaccesibles pros propios servicios de extinción. A veces ten que pasar unha motobomba por un sitio no que non está suficientemente habilitado para subir. Eu particularmente outro día quixen subir, isto non está en Ourense, pero bueno, quixen subir ao Alto da Sesteira, onde hai unha estación meteorolóxica, e bueno, ao final tuve que subir a pé. Sería interesante poder subir, polo menos, en bicicleta. Bueno, pero no caso de provincia de Ourense, isto é especialmente necesario. A vertebración da terra agraria, que foi a expresión que utilizou vostede, é especialmente importante na provincia de Ourense. Este foi un tema que levamos no seu momento á Diputación, e teño que dicir que o Partido Popular votou en contra e hasta se tomou un pouco a mofa o feito de habilitar os camiños tradicionais, que son de distintos tipos, como saben, para a infinidade de actuacións que se poden facer nelas, tomaron a broma, hasta votaron en contra. Pero dali a un tempo, tuveron como se fora unha idea deles. Bueno, falou de centros de innovación alimentaria no medio rural, pero non especificou onde. Entonces, dixo que iba a facer uns centros de innovación alimentaria, dixo no medio rural, pero non especificou onde. Entonces eu tamén lle decía a ver se algúns deses centros os pode implementar na provincia de Ourense, que tamén viría moi ben. Logo falou do mar, e bueno, aí, cando falou do mar, pois eu xa un pouco xa non entendí moi ben, porque non estou moito nese tema. Falou de Taiwán. Bueno, fora de Taiwán por unhos acordos comerciales, ou sí. Bueno, outra cosa que lle vou dicir. A Blimia, concretamente, ten un problema ecolóxico moi grande. Aquí temos algunha diputada do seu partido que lle pode comentar facilmente. Hai un problema de contaminación por nitratos, que ese problema vai no ter que abordar o goberno canto antes, que xa leva moitos anos, está producindo unha contaminación importante na comarca e en todo a Baixa Limia, e métese hasta Portugal, porque eses nitratos van ao río Limia, e vostede seguramente que sabe que aparte dos problemas que causa na agricultura e incluso na utilización de certos recursos turísticos, como hai playas fluviais e campings no lugar, está causando problemas de saúde importantes na población. Esa parte da provincia de Ourense, como seguramente sabe o señor conselleiro de Sanidade, está tendo uns índices moi altos de enfermedades graves relacionadas ca presencia deses nitratos en produtos alimenticios. Entonces, ese tema, tómeo, por favor, en serio, ese problema da limia, os nitratos da limia, a contaminación por algas cianóticas que se produce ao longo do río, especialmente nos embalses que hai máis abaixo, un tema que non é nada fácil, algunha vez tamén xa o temos tratado na Diputación de Ourense, pero que é un problema de salud pública, aparte de outra clase de problemas que causa, non?
Hai outras cuestións relacionadas ca saúde que non nomeou. Por exemplo, eu vou recordar o problema que hai co amianto, non? A necesidade de retirar o amianto dos tellados e de moitas estruturas agrícolas que hai, que causa tamén moitísimos problemas de saúde e que os concellos e os particulares a veces non se ven coa capacidade suficiente para levar a cabo esa retirada, que por outro lado pois están exixindo as normativas, non? Non nomeu o tema este do amianto, pero, bueno, lembro eu, posiblemente tamén vaya nalgúna das iniciativas que presentaremos mañá, axudas para a retirada do amianto, do asbesto, no medio rural, porque tamén leva causado moitos problemas de saúde polas causas que se sabe. E logo tamén me fíxome pensar o que falou de un bono para estimular o consumo do peixe. Efectivamente, o peixe, según dicen os que saben de alimentación, os nutricionistas, é unha das cousas máis sanas que hai, e, por certo, pois vería ben estimular a boa saúde. Decía Hipócrates, aquí que me corrija o señor conselleiro, que a salud ven polo que che entra na boca, non? O sea, polo que comes. Pois, se se come peixe, efectivamente, pois a saúde da poboación pode mellorar, e iso tamén trae unhas consecuencias que conocemos. Pero tamén lle diría, como a provincia de Ourense non produce peixe, non se vai poder ver beneficiada os seus produtores con esta cuestión. Entonces, eu tamén lle diría pois que un bono similar a ese pro consumo do peixe o aplicase para outros produtos tamén moi sanos e cuyo consumo é moi desexable, pero que se producen na provincia de Ourense. Entón, bueno, como hai varios, xa non lles vou dicir que podes dicir, pero estou seguro de que non ten aquí expertos que lle poden dicir que produtos produce o campo de Ourense, que son moi bons, desde mel hasta patatas, hasta etcétera. Entonces, mire, un bono tamén para eso. máis que nada para fomentar ese consumo que fai que a poboación este máis saudable e coas correspondentes beneficios de todo tipo, desde menos necesidade de cobertura sanitaria hasta moitas máis cousas, non? E logo fixo referencia ao turismo. Falou de turismo, falou de turismofobia, falou do Camiño de Santiago. Eu voulle dicir unha cuestión que me parece moi interesante. Mire, o outro día salía na prensa e eu tiño comprobado uns días antes, casualmente, unha cuestión destas da sincronicidade que falaba Jung, non? Que falas dunha cousa e logo aparece no periódico. A Vía da Plata ten moi poucos peregrinos. Eu estuve, creo que foi Antronte, ou iso outro Antronte, como decía a miña avoa, pola zona, en varios kilómetros da Vía Plata, creo que vin un peregrino. E, sin embargo, pois outros camiños de Santiago pois están saturados. Están funcionando en varias partes de Europa e do mundo plataformas digitais intelixentes que lle dicen aos visitantes e aos turistas, vanlles dando instruccións acerca do transporte público, acerca do que poden visitar, e con esas plataformas digitais monitorízanse os fluxos de peregrinos, de visitantes, de turistas, como lle queira chamar, e propóñense alternativas que evitan masificacións nun sitio e que ao mellor outros recursos turísticos non sexan visitados, porque a veces funciona así. Entón, con unha plataforma digital inteligente que podería ser promovida pola Xunta de Galicia, unha plataforma que podería estar no noso móvil, aparte de que o turismo podería estar moito máis repartido neste caso por toda a autonomía,
que fora máis dado a coñecer todos os recursos turísticos da autonomía e non só 2 ou 3. Aquí tamén se aplica aquilo seguramente da famosa lei de Pareto, non? A lei do 80-20, non? Seguramente co 80% do turismo se vai ao 20% dos recursos turísticos. Entón, trataríase un pouco de repartir máis os turistas polo seu propio ben, polo seu propio benestar, pola súa propia experiencia de visitar o noso país, pero tamén para evitar eses outros conflictos que surxen das concentracións demasiado grandes de turistas nun momento dado, nun lugar dado, a falta de aloxamiento nun momento dado para todos eles, a falta de restaurantes onde comer, de outra clase de servicios como sanitarios, etc., dos que poder botar man. Entonces, con unha plataforma digital intelixente, similar a que xa se está facendo en outros lugares de Europa, monitorizar eses fluxos de turistas que den alternativas e que lles digan a que outro sitio poden ir nese momento, ni sería outra festa popular que hai en tal sitio, outro castelo ou outro sitio que ver, repartir en beneficio de todos, en beneficio dunha maior uniformización dos beneficios das empresas que están nesa cuestión, en beneficio dos propios visitantes que teñen unha experiencia moito máis enriquecedora para eles mesmos, e despois evitar esa clase de problemas producidos que son os que están dando lugar a turismofobia, non? A concentración de turistas nun momento dado en uns espacios moi concretos, pois con todos os problemas que eso conleva. Como digo, evitaríase que nun sitio como é a Vía da Plata eu tuvera encontrado un peregrino en 15 ou 20 kilómetros, en outros sitios pois que non haxa alojamiento para todos, que non encontren onde comer ou non encontren onde dormir. Unha plataforma digital intelixente que se pode manexar por parte dos visitantes desde o móvil e que creo que sería beneficio de todos. Falou de traballo e aquí eu diría que na cuestión de traballo, que está, claro, íntimamente relacionada coa existencia de industrias Na cuestión do traballo está todo. O sea, cando a persoa ten traballo e cando ten recursos económicos, non fai falta axudas para comprar a vivenda, podense organizar para comprar unha vivenda sin necesidade de que o Estado lle veña a axudar, que lóxicamente ten que axudar a que non pode, lóxicamente. Pero onde hai traballo, hai poboación, onde hai traballo, non se precisan os recursos públicos que son necesarios para asistir a quen non necesita e efectivamente pois eso só pode suceder si se potencia a industrialización, si se potencian as empresas, si se potencia pois tamén, por que non dicilo, o perfil emprendedor, non? A búsqueda activa de traballo da que tamén xa falou. Pero claro, é o que decimos sempre, tense que potenciar a industrialización, neste caso concreto, sigo falando da provincia de Ourense, ese plan de industrialización da provincia de Ourense que sería tan necesario para poñela cando menos ao nivel das outras 3 provincias neste sentido, evitando a despoboación. A baixa poboación pois ten outras consecuencias, como son pois que moitas veces haya que levar recursos en gran cantidade, pois ao mellor para un número pequeno de nenos, ao mellor ter que atender pois un colexio ou un centro de salud pois para unha poboación moi pequena e ademais ainda encima pois que teñan que utilizar un transporte público deficitario, ao mellor para o Estado, sencillamente pois porque nese lugar onde non haber traballo non hai suficiente xente que viva aí e, por lo tanto, pois o Estado, neste caso a Administración Autonómica, ter que botar man igual dos recursos públicos para garantizar os seus dereitos, pero, como digo, habendo traballo, todo o demais se vai solucionando, non? Os problemas que ten a xente normalmente tenos quitando os de saúde, que xa é outra cuestión, pero a maioría dos outros problemas resolvenos cando teñen traballo e, polo tanto, teñen recursos económicos para utilizar de xeito libre na solución dos seus problemas, non? Despois falou da baixada de impostos.
bueno, a min parece moi ben a baixada de impostos, pero sempre cando non redunde na calidade dos servicios públicos. Eu podería un exemplo, non? A evolución dos ordenadores. Os ordenadores de hoxe en día son moito máis baratos e moito millores cos de fai anos. Por qué? Porque houve unha millora na fabricación desas máquinas. Entón, bueno, sería desexable pois que cos servicios públicos pasara algo así, que foran millores ou que terminaran por ser mellores sendo máis baratos. Entón, bueno, si é así, sí que se poden baixar impostos. Si é así, sí que se poden baixar impostos. Si se consigue eso, si se consigue que con menos recursos e dada a maior eficiencia da administración e da burocracia, as persoas estén mellor atendidas e que, por lo tanto, teñan que aportar menos do seu peto ao Estado. Pero xa lle digo, esa baixada de impostos na que vostede se gaba e que en varios conceptos que dice que ten baixada de impostos e que os vai seguir baixando. Nós no Concello de Ourense tamén baixamos algúns impostos e tamén estaríamos nesa línea, pero sempre e cuando eso non sexa a costa de mermar os servicios públicos. É un pouco a prova do algodón da calidade do goberno, non? Porque, claro, como despilfarrando o diñeiro, calquera fai cousas. Pero, claro, como os recursos son escasos, a eficacia na xestión pública ven de conseguir o máximo servicio ás persoas con mínimo gasto. E iso é a cuestión da eficiencia e a cuestión da boa xestión. Por iso eu digo, a priori, baixada de impostos, sí, pero que non supoña merma dos servicios públicos necesarios. Falou do problema da vivenda, comparto con vostede que no caso concreto de Galicia, decía outro día algún estudio que a maioría dos caseiros eran o perfil unha muller no entorno dos 60 anos, non? O perfil típico, non? Non as grandes corporacións que noutras partes de Europa e incluso de algunhas partes de España poseen as vivendas e sí que entrarían nese perfil de capitalismo sin faciana humana, non? Pero aquí en Galicia non sucede eso. En Galicia as caseiras, porque o perfil típico, según dicía este estudio, era dunha muller maior que ou era un complemento á súa pensión ou era un complemento aos seus ingresos para chegar a tela. Lóxicamente non podemos criminalizar a esa clase de propietarios. En eso sí que coincido con vostede, pero tamén é certo que a xente necesita onde vivir e que necesita esa vivenda protegida. Eu diría que tería que falou de non sei que cifra. Non, isto, a axuda a rehabilitación, 1,8 millóns de euros, isto era outra cousa, estes eran os apoios ao rural. Eu penso que a vivenda protegida debe aumentar. Nese sentido, sí que comparto moitas veces o que dicen desde o Bloque Nacionalista Galego. Eu teño que reconocer que nesta cuestión da vivenda, sin coincidir ao 100% con moitas cousas dos que din, sí que entendo que fan propostas desde o Bloque bastante razonables, non? Para destensionar zonas tensionadas. A cuestión dos preços turísticos tamén é unha cuestión. Hai unha frase que se me quedou, non sei que Ana dixo fai un tempo, que decía que temos que facer cidades habitables, non visitables. O sea, o primeiro é a xente que vive na cidade, non? Non pode ser a que vive ou que necesita vivir. Falando no caso concreto de Santiago, de toda a vida aquí, os pisos de estudiantes, pisos de fíxese que, como lle dicía algunha vez o señor Corgos, que moitas das infraestructuras que podían repartirse por toda Galicia se concentran en Santiago, eso fai que despois moita xente teña que vivir. Eu prefería que se repartira máis os servicios públicos, que aquí parece que ten que estar todo, a TVG, a Cidade da Cultura, menos mal que Coruña de vez en cuando pide algo para él, pero claro, Coruña non sei que Coruña conseguiu o Tribunal Superior de Xusticia, bueno, en Ourense, pois como digo, teremos que empezar a ser igual de reivindicativos. Pero como digo, cando se concentran esta clase de servicios en Santiago, a xente ten que poder vivir aquí. Que pasa? Que, pois, eu vexo que desde Ourense veñen todas as mañás un montón de xente, o sea, entonces, claro,
ese é un problema. O problema a xente ten que poder vivir onde traballa e non priorizar pois, o piso como unha empresa, como se fose un hotel, non? Ese problema pois, tamén que ten que abordalo, non? Falou de... Canto me queda? 1,50. Pois entonces vou como teño aquí varias cousas. Mire, unha das cuestións da que quero falar é da atención primaria. A atención primaria, como sabe, é un dos principales problemas unha das principales temas que preocupa a poboación. A poboación preocúpase sobre todo do paro, de ter traballo e da saúde. En ese sentido, a atención primaria pois é fundamental, e as queixas nese sentido son permanentes e ubicuas, non son casos aislados como di moitas veces, non? Cando os casos aislados son moitos, pois a cuestión xa é estrutural, non? A atención primaria, que tamén, como digo, na provincia de Ourense está especialmente necesitada de mellora, precisa de máis recursos, precisa de menos burocracia, precisa, como dicía antes, de maior planificación na provisión das plazas necesarias de todo tipo, desde psicólogos, logopedas, médicos, etc. E hai outro problema moi importante na provincia de Ourense que a veces é a accesibilidade dos centros de atención primaria. Ben sexa por mala cobertura do transporte público ou por outras cuestións. Moita xente ten o problema da accesibilidade ao centro, que debe ser estudiado, e logo outra cuestión fundamental é o incremento necesario de persoal neste tipo de servicio, de medicina de atención primaria, sobre todo por unha cuestión fundamental, que é o tempo de atención ao cliente. A maioría da xente, como sabe vostede ben, queixase de que o médico non lle presta suficiente tempo de atención para poder evaluar a súa dolencia. E despois, desde logo, o incremento de persoal nese tipo para que as persoas, os médicos, non teñan que traballar un número de horas excesivo que faga baixar a súa calidade como facultativos, non? Bueno, a necesidade de inversión en saúde mental, o problema da agresión aos médicos, bueno, os curas teñen unha frase en latín. Aquí dicían máis cousas, pero, bueno, o tempo é o que dá. Dicía que os curas teñen unha frase en latín, que non me acordo como era, pero que decía, traducindo ao galego, os sermóns largos moven os traseiros, pero non moven os corazóns. Entón, xa levo un rato vendo aí a xente moverse, o cual quere decir que é a hora de rematar. Nada máis, moitas gracias. Gracias. Grupo Parlamentario Socialista, señor Gómez Besteiro. Pois, grazas, presidente, boa tarde, presidente da Xunta de Galicia, señorías, autoridades que nos acompañan nesta sesión de hoxe, representante de colectivos sociais e representantes dos medios de comunicación e os cidadáns que nos siguen a través do streaming. Señor Rueda, dixo vostede hai un ano que non ia caer na autocompracencia. Seguro que se lembra deso. Pois foi desde aquelas e non parou. Autocomplacencia constantemente. Festa polos 100 primeiros días, festa polo aniversario das eleccións, festa pola investidura, só faltou unha verbena polo primeiro Consello da Xunta de Galicia, que ben podía ser. A este ritmo, temos que ir pensando en cambiar o Día de Galicia, non o día 25, o Día de Santiago, senón o 1 de agosto, creo que é o de San Alfonso. Temos que ir pensando neso. Unha festa, festivo autonómico, por suposto, con procesión, ofrenda floral e o hino galego que non falte. Que está vostede encantado de coñecerse, vímolo no seu último acto da Cidade da Cultura. Toda a xente de ben. Sentimos vergoña allea, créame.
créame que tamén moita xente do seu partido. Vimos festexar os seus supostos logros nunha cerimonia case de humillación aos cidadáns ali presentes, presentando como unha esmola o que son a consecución de verdadeiros dereitos lexítimos. Me custa moito imaginar que foi o que pasou pola súa cabeza para protagonizar unha pantomima con diñeiro de todos os galegos e as galegas. O que deixou ben claro é como se manteñen vostedes no poder. Nada novo, pero creo que nese acto se viron as costuras máis claramente. Señor Rueda, hai quen confunde responsabilidade coa defensa dos privilexios. E iso, sinceramente, non é gobernar. Iso é clasismo. E dígollo con toda franqueza, a Xunta parece e empeza a parecerse máis a un réximen personalista que a un goberno verdadeiramente democrático. O que fixo non só o desacredita como gobernante, é ademais dun nivel de torpeza que non entendo, non acabo de entender, porque aos meus ollos e o de moita xente quedou absolutamente espido. Porque Galicia non deu a sensación de ter un líder ao fronte, sino un home atrapado nos seus propios complexos. Vostede sabe que cando un necesita de tantos aplausos é que no fondo non hai moitas cousas polas que aplaudir. E vostede sábeo de sobra. Voulle lembrar outra das súas promesas. Dicía que ia ter os ollos e os oídos abertos ao mundo, pero só se entende a súa forma de gobernar se os seus ollos e os seus oídos son os da CRTVG. Se esa é a súa idea de escoitar, agora xa entendo que non se entere do que pasa fora da súa burbulla. Porque aínda non se enterou que está gobernando un país, non está dirixindo un plató de televisión. Por iso eu agora vou dedicar estes 45 minutos a falarlle de Galicia. Non desa Galicia en tecnicolor que sale no telexornal, sino da verdadeira Galicia real. Esa que vostede non esconde e esa mentras vostede fai celebracións. Pero de momento só lle vou dar unha cifra, 20.660. Son galegos e galegas, persoas reais, familias enteiras, inscritas hoxe no rexistro oficial da Xunta de Galicia esperando por unha vivenda pública. 20.660 vidas en pausa, esperando e agardando a resposta que non chega. Sen contar as que xa nin se molestan en apuntarse nese rexistro porque consideran que non vai a ter moita utilidade. 20.660 sen casas, familias sen casas. 2.831 máis que hai 6 meses. 16 familias día tras día medrando nese rexistro. Ese é o ritmo da súa política de vivenda. Un goteo constante de desesperanza. Por iso, señor Rueda, menos festas, máis chaves e, insisto, non deixe que a realidade do telexornal lle tape a verdadeira realidade de Galicia. Galicia vive nunha fonda desigualdade. As listas de agarda no sistema sanitario medran sin freo. Máis de 300.000 persoas esperan unha consulta. Imagine todo o Concello de Vigo esperando por unha chamada do Servicio Galego de Saúde. Hoxe compra agardar 10, 12 días ou máis para unha cita no centro de saúde. Nos hospitais os tempos superan os que había antes da pandemia. E para acceder a unha consulta de saúde mental poden pasar máis de 5 meses. Todo isto mentras os problemas se agravan. No sistema educativo, o acceso real á universidade sigue dependendo das familias. As tasas non chegan porque hai que pagar desplazamentos, alugueiros, materiais. A igualdade de oportunidades non é unha realidade aquí no noso país, en Galicia. As prazas en residencia para maiores son inalcanzables para a inmensa maioría das familias, dos salarios e das pensións aquí no noso país. E a mocidade, sobre todo a das familias traballadoras, vese atrapada na casa dos seus pais. Sí, atrapada na casa dos seus pais. En 10 anos, o alugueiro subiu un 60%, mentras os salarios subiron un 25%. Vivimos nunha sociedade que segue discriminando as mulleres polo feito de selo. Os delitos por violencia machista aumentaron un 17% no último ano e medran os discursos que negan esa realidade. Esta desigualdade é simplemente inasumible, señor Rueda. E fronte a todo isto, vostede celebra e celebra. Celebra moito, iso sí.
E a pregunta é, que é o que celebra vostede? Ven de festexar o seu aniversario, pero leva 16 anos no goberno, 3 deles como presidente de Galicia. Hoxe dixo vostede nesta sesión que había que pensar en Galicia o grande. Home, 16 anos no goberno, 3 como presidente, e agora vamos a empezar a pensar en Galicia o grande. Vexamos a que dedicou en realidade a súa acción neste Parlamento. Señor Rueda, en Galicia conviven 3 grandes espacios políticos e ideolóxicos, a dereita, a esquerda e o nacionalismo. Unha pluralidade que, lonxe de ser un problema, é unha riqueza verdadeiramente democrática. Cada forza debería, polo tanto, expor as súas propostas, defender as súas ideas e someterse ao contraste parlamentario. Pero vostede, señor Rueda, non adoita facer eso. Vostede simplemente non responde. Tiven ocasión ao longo deste ano de formularlle cuestións relevantes para Galicia. Cuestións que afectan a vida das persoas, o futuro do país. E vostede, como casi sempre, optou por outra vía. Desviar o tema, culpar a Pedro Sánchez ou ambas as dúas cousas ao mesmo tempo. Voulle poñer algúns exemplos. Preguntelle por política industrial, faloume de Pedro Sánchez. Preguntelle por fondos europeos, só executaron o 32% según o último informe do Consello de Contas, pero vostede me falou de Pedro Sánchez. Preguntelle polo sobrecusto do Hospital de Vigo, polos contratos menores, polo clientelismo, vostede negou todo e mesmo puxo en dúbida os informes do Consello de Contas. Unha curiosa maneira esta de exercer a responsabilidade institucional. Pregunteille pola transparencia, pola democracia, polas condenas da CRTVG. Vostede díxome que todo iba ben e que Pedro Sánchez era un tirano. Preguntelle pola súa falta de apoio á lingua galega. E foi vostede a Bruselas, fixo un vídeo falando en galego, todo moi ben, postureo para as redes, pero logo mandou votar en contra do Parlamento Europeo da utilización do noso idioma. Por iso, lle pido hoxe que apoie a resolución que presentaremos mañá para que a nosa lingua teña o recoñecemento que merece no Parlamento Europeo. Eu tiven a honra de defender o galego no Congreso dos Diputados e vostede tuvo a deshonra de votar en contra. Corrixa, porque está a tempo todavía e gaña máis do que perda, créame. Preguntelle polo seu modelo enerxético. Tamén falamos da prometida comercializadora pública de enerxía renovable, que nin é pública, nin é renovable, nin está operativa. Pero iso sí, faloume de Pedro Sánchez. Falamos sobre o financiamento local. A Xunta debe aos concellos máis de 650 millóns. Iso é o que alerta a propia Federación Galega de Municipios e Provincias. Unha débeda histórica cos municipios, que asumen competencias que non son deles, que son da Xunta de Galicia. A súa resposta, como sempre, foi Pedro Sánchez. En política ambiental, preguntelle polo modelo de Sogama, un modelo que penaliza a Unión Europea. Vostede dice que todo está moi ben e unha vez máis me falou de Pedro Sánchez. Preguntelle pola condonación da débeda. Propuxemos que Galicia se acolla, propuxémoslo neste pleno. Vostede di que non. O seu conselleiro, en algunha declaración, dixo, bueno, xa veremos, non parece un modelo absolutamente de claridade. Preguntelle pola vivenda. Critica o Estado mentras presume de actuacións que financia o propio Goberno Central. Cuestionado pola creación dun banco público de aluguer de vivenda, vostede responde con un bono de comercio. Confundimos, sin lugar a dudas, ferramentas, sin lugar a dudas, polo que parece. Sanidade pública, grandes demoras, situación crítica en primaria e en saúde mental. A resposta de vostede foi falar da xestión do litoral e, por suposto, tamén de Pedro Sánchez. Altri, a súa única aposta estrela no ámbito industrial. Unha macrocelulosa, e preguntámoslle aquí, tamén en sede parlamentaria, polos seus compromisos adquiridos. Que compromisos tiña adquirido vostede con ese proxecto? Non obtiven resposta. Eso sí, máis referencias a Pedro Sánchez. Hoxe tivemos, por certo, unha boa nova en Galicia, que vostede probablemente que alegre a esa Galicia que vostede non quere escoitar. Dixen hai meses, tamén en sede parlamentaria, seguro que se lembra, que se fose polo socialismo galego, o proxecto industrial, ese proxecto industrial, recibiría 0 euros de diñeiro público, porque a vista da información que fomos coñecendo, a súa macrocelulosa non é sostible nin ambientalmente, nin económicamente, nin en termos de creación de emprego. Polo tanto, o anuncio de hoxe, créame que non me sorprende en absoluto.
Agora vexamos se esta boa nova que nos aventuramos pode salvar a Galicia do gran erro que suporía a instalación desta empresa que vostede, señor Rueda, convertiu no seu proxecto político estrela. Agora toca a vostede, señor Rueda, dar a cara e explicarnos por que avala persoalmente o proxecto de Altri e por que fixo desta empresa a súa gran aposta industrial para Galicia. Toca a vostede, que forma parte desa gran mentira que rodea Altri, explicar cal é exactamente a axuda que comprometeu co proxecto segundo vostede avanzou no seu día. E, mentres tanto, Galicia, pola súa neglixencia, pola súa aposta de política irresponsable, está perdendo tempo e oportunidades de impulsar industrias realmente estratégicas e con retorno real para o noso país. O debate, señor Rueda, non é si industria sí ou industria non, senón que industria sí e que industria non. Ese é o verdadeiro debate. Señor Rueda, o resumen é sinxelo. Durante todo un ano nos dibuixamos un diagnóstico claro do noso país. Vostede sistemáticamente decidiu non responder. Non parece cómodo no Parlamento, nin coas competencias da Xunta de Galicia, porque lonxe de asumilas, as que ten xa no propio estatuto e as que ten adquiridas, bota balóns fora de xeito permanente. E si, falou moito de Pedro Sánchez durante este último ano. Cecais, eu creo que demasiado, tanto que xa non parece unha estrategia política que podíamos entender, parece máis unha verdadeira obsesión. O que ten que aclarar é se a obsesión é súa ou é do seu xefe Alberto Núñez Feijóo. E, mentres tanto, insisto, a Galicia sen liderado. Como vostede está noutra cousa, quizás redactando outro balance triunfal da acción do Goberno, permíteme que lle faga un breve percorrido polos desafíos que nós entendemos que Galicia ten por diante. Non teño tempo probablemente para todo, pero sí irei ao que consideramos máis relevante. Fronte a un mundo convulso, temos a un Rueda ausente. O ano 2025 comeza cun enorme incerteza xeopolítica e económica, sin lugar a dúbidas. Conflitos en Oriente Medio, en Ucraína, Trump de volta na Casa Blanca, a ultradereita medrando en Europa, o que vostedes tamén lle fan as costas, e unha tensión creciente entre China e Estados Unidos. Neste contexto, a inercia e o inmobilismo do seu goberno non parece, sin lugar a dúbidas, a mellor opción. É máis, parece e semella a peor. A súa falta de reacción fronte ás novas políticas de protección europeas ou a política arancelaria de Trump creo que é un bon exemplo. Neste último caso, Europa, o Goberno do Estado, moveron ficha de xeito inmediato. Comunidades como Asturias e Cataluña tamén responderon con axilidade. E vostede desapareceu, a pesar da enorme intranquilidade dos sectores afectados e de que ese mismo mes, ese mismo momento, nese mismo día, lle trasladamos o noso apoio para establecer reflexións comuns sobre as medidas a adoptar ante esa situación evidentemente intranquilizadora para as nosas empresas e os nosos produtos. Por suposto, rexeitou a mão tendida para falar desas cuestións. Non lle preocupaba. Ao final, tras días de insistencia, anuncia un par de medidas, ao meu xuicio, inconexas e sen impacto real. E onde está vostede mentras? Bueno, vostede nese sentido non sirve a Galicia pola súa pasividade. E creo que xa estamos a pagar ese precio da súa pasividade. Francamente, estamos ante un goberno sen pulo e un presidente ao fronte sin ambición na defensa inmediata de Galicia. Na economía, Galicia tamén queda atrás. Hoxe España medra e é un referente no conxunto de Europa, pero Galicia apenas aproveita esa onda. Crecemos, pero casi un 30% menos co resto do Estado. Tamén nos datos EPA e tamén nos datos do paro reflictes ese menor crecemento en relación co noso país. É dicir que, mentras o país avanza con forza, aquí seguimos a un ritmo moito máis lento. E o que é máis grave, que esa brecha non é só estatística, está afectando ás persoas, especialmente a nosa mocidade máis formada que marcha porque aquí non atopa futuro. E necesita solucións, non, señor Rueda, brindes ao sol. Por lo tanto, que é o que tanto celebra? Que Galicia vai máis lenta, que perde talento, que vai quedando atrás? Ten vostede un modelo productivo claro para o noso país?
Porque, mire, hai unha Galicia que é puxante, sin lugar a dúbidas, que precisa dun goberno máis activo e non desta parálise e falta de interese por gobernar, señor Rueda. Eu creo nun modelo productivo no país que se fundamente no coñecemento e na innovación. Aí deberíamos ir. Pero sabe vostede canto se inviste en investigación? Voulle dar algún dato. Galicia destina menos orzamento a investigación universitaria que a CRTVG. A conclusión é clara. Priorízase máis a propaganda que o coñecemento. E se miramos a investigación sanitaria, a situación é preocupante. Vostede acaba de reducir o orzamento neste ano un 10%, deixando en 23 millóns. E eu creo que, ademais, non se trata, nese sentido, é certo que se incrementaron as partidas para Xacobeo, pero non se trata de elexir entre cultura e saúde. O que se trata de que quen goberna decide pensar que pensar e investigar pode resultar perigoso. E iso sí que debe ser preocupante. Mentre vostede se dedica a celebrar, Galicia leva máis dunha década sufrindo unha fuga de centos de investigadores e de investigadoras. Profesionais de altísimo nivel. Moitos mozos e mozas que hoxe nos observan desde outras comunidades e desde o estranxeiro, onde, por certo, lles abren as portas, onde se inviste de verdade en coñecemento porque saben que é unha decisión intelixente. E este creo que non é un problema illado. Está directamente ligado a outro drama que vivimos en Galicia, que é o drama demográfico. O saldo migratorio en Galicia é profundamente preocupante. En número sí, pero sobre todo en calidade. Perdemos capital valioso que marchou porque aquí consideraba que non tiña futuro, que Galicia non era unha terra de oportunidades. Hoxe moitas destas persoas están creando familias fora. Cada vez é máis difícil que retornen. Vostede igual pensa que o saldo migratorio se contabiliza cos turistas, pero non. De momento en Galicia só crece pola inmigración, esa que tan poucos apoios recibe do Partido Popular. Hai que preguntarse canta xente marcha, pero tamén quenes son os que marchan. Necesitamos transformar en políticas para atraer de volta o talento galego e que poidan ser o motor desa Galicia que todos queremos. Estou seguro. A transición enerxética non é unha opción, senón unha obriga, é unha oportunidade na loita contra a emerxencia climática e para levar ademais a nosa competitividade industrial e deixar de depender de terceiros países. Galicia ten potencial para ser un referente e vostede dalle as costas. Galicia importa o 75% da súa enerxía. E sabe de onde ven? De recursos de fora e de recursos fósiles. A metade do que consumimos é petróleo. E aínda que no mix enerxético ten un bo peso as renovables, a electricidade representa só un 22% do consumo total de enerxía. É imprescindible apostar claramente polas enerxías limpias e renovables. Temos vento, temos auga e empezamos a ter sol ahora tamén. Así que eu creo que temos futuro. E, mentres tanto, que foi o que fixo o Partido Popular durante estes últimos anos? Parar o desenvolvemento das renovables, especialmente da eólica, pola falta de planificación, mentras outras comunidades autónomas converten eso nunha oportunidade e no motor industrial. Prometer... Hai 16 anos de historia en todo isto, 16 anos de historia política no goberno. Prometer unha comercializadora pública de enerxía, unha opaca sociedade de recursos, que ia, por certo, abaratar a enerxía a todo o mundo, a todos os galegos e a todas as galegas. Xa o estamos percibindo nos recibos da luz de todos os galegos e galegas. E disfraza como proxecto estratégico unha macrocelulosa, a de Altri, que Galicia nin pediu, créame, nin necesita. Non se trata de inventar nada novo. Temos potencial para apostar pola eólica terrestre, pola mariña, polo hidróxeno verde e polo biometano. Pero falla a planificación e, sobre todo, vontade política. Sen ela, señor Rueda, a transición será algo que nos pase por riba, non algo que sexamos capaces de liderar como país. Se falamos en serio de emerxencia climática, hai tamén que comenzar
por outras casas, polas nosas casas. Galicia precisa electrificar o consumo e vostede, que ten competencias na materia, deixa pasar as oportunidades. Puido exixir máis vehículos eléctricos ou híbridos no plan de mobilidade, pero non o fixo. Seguimos con un parque de vivenda infrautilizado, ineficiente e contaminante. E non estamos a impulsar comunidades enerxéticas locais, un modelo de proximidade democrático e sostible. De liderado tamén precisa o sector primario. Debemos, sin lugar a dúbidas, protexer e abrazar este país anfibio, como do que fala sempre Manuel Rivas, ese país que mestura mar e terra entre sí e se identifica con ambas partes. Temos un sector primario que vostede abandona, señor Rueda. No mar vivimos un declive no marisqueo que vostede observa desde o noso punto de vista sen actuar. O que outrora foi fonte de riqueza inagotable, hoxe produce incerteza. Debemos intervir decididamente en sanear as rías, en mellorar a semente de calidade e en protexer os traballadores e as traballadoras, non gastar esforzos en enfrontalos. Galicia debe ter máis protagonismo no eido europeo e vostede debe vixiar os seus amigos como Milei en Argentina para que non volvan a amenazar a nosa flota. Hai que ter acción, señor Rueda, hai que ter acción. Tamén temos que volver mirar á terra. Protexer as explotacións familiares non é só unha cuestión económica, é defender un equilibrio entre o urbano e o rural. Son elas as que sosteñen verdadeiramente o territorio. Xeran riqueza, crean emprego e manteñen os servicios abertos onde outros soben números vermellos. Por iso é urxente recuperar a idea e o proxecto do Grupo Lácteo Galego, que vostedes deixaron caer e que permitiría garantir mellores precios máis xustos para o leite, pero tamén afondar na transformación do sector, decalar en valor engadido. En canto ao relevo xeracional, é o maior desafío, sin duda, que temos por diante no agro, e vostedes siguen sen facer nada que sexa verdadeiramente eficaz. Nós, en cambio, propoñemos accións concretas. Por certo, a defensa do consumo de produtos de alimentación de proximidade e de temporada no sector público e que conseguimos que se aprobara aquí no Parlamento cun acordo que debería contar co seu apoio entusiasta máis que con un voto cuasi obrigado. Financiamento. A día de hoxe, señor Rueda, entramos nun tempo de reforma do sistema de financiamento autonómico. E Galicia debe estar aí para defender con firmeza as súas necesidades. A dispersión ou avellentamento son realidades singulares que encarecen a nosa prestación de servicios públicos, sin ninguna dúbida, e deben ser recoñecidas no reparto de recursos, como, por certo, xa está contemplado na proposta de condonación da débeda con 4.010 millóns de euros para o noso país, para Galicia. Unha proposta que facemos os socialistas e que é moito máis ambiciosa do que fixo nunca calquer outro grupo político nesta Cámara ou nas Cortes Xerais. Outras comunidades van solicitar esa condenación. E Galicia eu creo que debe facelo tamén. Vostede sabe perfectamente que con un novo modelo de financiamento e coa quita da débeda, Galicia disporá de máis recursos. E máis así, sigue renunciando a ela, eu creo que, insisto, por unha actitud, creo que sumisa con Alberto Núñez Feijóo, co seu partido en Madrid a nivel estatal. Non me extraña que ante decisións que eu considero tan neglixentes e a súa falta de ambición para o noso país teña que convocar eses actos de autobombo, un día sí e outro tamén. Ao mesmo tempo, creo que compre falar de ampliar a nosa autonomía fiscal con responsabilidade. Podemos e debemos xestionar máis impostos sen saír do modelo común, o que consideramos nós, e xa é público notorio, falado xa nesta Cámara, que se trataría dunha idea errática saír fora dese modelo, ademais de insolidaria. Ofrecemos solidaridade e damos solidaridade, pero reforzando o noso autogoberno, o cal vostede se nega. Pero tamén hai que mirar cara adentro. Hai que mirar cara adentro no financiamento e falar de coxestionar
os fondos cos concellos. Tamén son administracións públicas, señor Rueda, os concellos. Vostede mira os concellos e ve inimigos, agás que son dos seus partidos, e non todos. Ve o Partido Socialista gobernando en moitos concellos de Galicia e parece que lle produce urticaria. Pero o que hai detrás non é política de partido, son servicios públicos para a cidadanía. E vostede lle está fallando a esa cidadanía. Escoite, señor Rueda, os concellos e cumpra. Escoite e cumpra cos concellos. Falamos de servicios de axuda no fogar, falamos das obras en centros educativos, en centros infantís, do abastecemento, do saneamento ou de políticas sociais como a dependencia. Son numerosos servicios públicos que vostede está infrafinanciando ou deixando só en máis dos municipios sen ser deles esas competencias. Estamos falando tamén de cultura, porque vostedes están centrados nalgúns grandes actos, é verdad, neso vense que son expertos, pero logo regatean orzamentos para a cultura en outros ámbitos, cando todos sabemos que os grandes programadores culturais deste país son verdadeiramente os concellos. A cultura é un dereito e o seu goberno está tamén fallando aquí á cidadanía. Por todo isto, traemos unha proposta concreta a este debate: pechar un pacto local coa creación dun sistema aberto, transparente e xusto de distribución de fondos públicos. Fronte a ese modelo do dedazo que premia alcaldes e alcaldesas do Partido Popular e penaliza o resto, propoñemos un plan único para os concellos, con criterios claros, con criterios transparentes, con baremos obxectivos, por certo, e onde os concellos decidan o seu destino sen tutelas e, sobre todo, onde non faga falta presentar o carné do Partido Popular para obter a colaboración da Xunta de Galicia. Ese é o camiño. Máis xusticia, máis igualdade e máis respeto institucional, señor Rueda. Máis igualdade tamén nas infraestructuras. Hoxe, os galegos e galegas contan con bonificacións de ata o 75% na AP9 e na AP53. E iso, créame, non lle gracias ao Partido Popular. Non. Eso gracias ao traballo do Partido Socialista. Ese partido que trouxo a Galicia esas bonificacións. A AP9 podería ser pública e gratuita, pero non o é pola prórroga de José María Aznar, presidente do Goberno e membro do Partido Popular. Esa prórroga que lle regalou á concesionaria. Unha prórroga, por certo, da que Europa aínda ten que determinar se foi ou non foi legal. Estaría ben ter en conta esas cuestións antes de entrar en determinadas valoracións económicas sobre o rescate, me parece a min. E da AP53, mellor non falar, ou sí. O Partido Popular deixounos unha das autoestradas máis cara e de concesión máis longa de todo o Estado. Esa é a súa herdanza, a do seu partido. Hoxe seguimos pagando esas autoestradas, pero pagamos menos, porque o Partido Socialista defendeu bonificacións cando vostedes, por certo, miraban para outro lado. E imos seguir nese camiño con tres obxectivos claros: autoestradas gratuitas, autoestradas públicas e autoestradas galegas. Estamos nese camiño, no camiño da gratuidade. Xa estamos máis cerca, por certo, e imos continuar. Pero xa que falamos de bonificar de peaxes, que pasa cas autoestradas galegas? Non sería lóxico aplicar aquí o mesmo que reclamamos do Estado? A coherencia, señor Rueda, é facer en Galicia o que lle pedimos a Madrid. Ou cree realmente que as persoas de Bergantiños ou do Valmiñor valen menos que as de Santiago ou de Lalín? En canto ao transporte público, o seu expediente tampouco é para presumir. A chegada do AVE a Galicia foi posible tamén gracias a un goberno non do seu color, sino un do outro, do Partido Socialista. Tamén, por certos abonos de media distancia gratuitos, que revolucionaron, coincidirá comigo, o transporte entre cidades galegas. E vostede sigue sen poñer unha rede por estrada que complemente a do tren. Nin colaboración,
nin planificación. E os retos siguen aí: conectar, sin lugar a dúdas, mellor Lugo co resto de Galicia, resolver o histórico illamento de Ferrol e avanzar para as incorporacións de cercanías ferroviarias. Pero nada diso parece importarlle ao seu goberno. Só nos preocupa a competencia con Portugal. Eu decía, e escoitaba yo hoxe pola mañá, de que efectivamente debe ser vostede o único galego e galega que non se dá conta xa que a revisión do plan de obras ferroviario de Portugal pois non lle vai permitir chegar a tempo a esa cita do 2030. España, sí. Pero, xa digo, nada deso parece importarlle. E Galicia faiselle longa espera, como se lle fai longa espera a mocidade en Galicia. Unha mocidade que sofre e que leva anos escoitando promesas e promesas, pero as promesas por si soas non dan traballo, non pagan alugueiros e non evitan que un se teña que marchar na procura dun futuro mellor. Esa é a realidade, que son contratos precarios, alugueiros imposibles e a sensación de que para moitos mozos e mozas Galicia non conta para elas. Vostede, señor Rueda, fala moito de oportunidades, pero sin políticas de emprego dignas, sin acceso a vivendas, sen formación axeitada, é difícil falar de futuro. Estamos creando unha xeración de mozos e mozas traballadores, pero pobres. E isto creo que debería fijar moito a súa atención. Mentras vostedes saca peito, a mocidade colle as maletas e vaise fora de Galicia. Desde o Partido Socialista lle propuxemos, e lle volvemos a propoñer hoxe, un plan de primeira oportunidade, con incentivos para que quen queira traballar e vivir aquí poida facelo, sen trampas, sin letra pequena. Porque non estamos a falar dun problema, senón de unha prioridade. Se Galicia quere futuro, ten que contar coa súa mocidade, senón, señor Rueda, simplemente non haberá futuro. E se hai un ámbito onde se perciben con toda a crudeza as desigualdades, señor Rueda, é no acceso aos dereitos. Porque en Galicia os dereitos existen no papel, pero moitas veces non chegan á vida real. E iso, señor Rueda, é o que marca a diferencia entre gobernar ou simplemente administrar. A vivenda é hoxe o maior factor de desigualdade xeracional e de clase no noso país. Un muro cada vez máis alto que as xeracións enteiras non poden nin soñar con saltar. Galicia ven de bater outro récord histórico no precio da compravenda. A suba rolda o 5% e só nun ano. Os alugueiros, como decía antes, subiron un 60% na última década e os salarios, a pesares das subidas do salario mínimo interprofesional, medraron menos dun 25%. Agora sí, agora dáse conta vostede, despois de 16 anos, que efectivamente hai que construir vivenda pública. Pero iso non aparece da noite para a mañá, porque a pesar de que o Estado tamén vai a poñer cartos para esa vivenda, construción da vivenda pública, temos que construílo e, por tanto, eso se nos antoxa para longo plazo. E o problema é hoxe, señor Rueda, ese é o problema hoxe, o problema da vivenda. Hoxe temos un problema. Nos propuxemos e propoñemos unha medida inmediata, o Banco Público de Alugueiro, que entre no mercado e que permita mobilizar do entorno de 5.000 vivendas baleiras, con alugueiros que non superen o 30% da renda, con seguridade para quen aluga no pago e no cuidado da súa vivenda, pero con dignidade para quen busca unha casa. O custo, 40 millóns de euros. Oiga, fíjese, un 1% do que representa a condonación da débeda presentada e apoiada polo Goberno de España. O 1% da condonación da débeda. Vaise dando conta xa das claves da xestión e por onde deben ir as cuestións máis axeitadas. E mentras vostede boicotea as zonas tensionadas, a Coruña, Vigo ou a pequena illa de Arousa responden, actúan. Vostede bloquea, pero non esqueza que a competencia e a responsabilidade esta non é de Pedro Sánchez, é da Xunta de Galicia e, por tanto, de vostede. Tamén falta control sobre a vivenda turística. Faltan fondos para a rehabilitación do noso patrimonio inmobiliario e vontade política para garantir calidade e combater a infravivenda. Ese tamén debe ser un obxectivo do Goberno, combatir a infravivenda. Pero vostede prefiere mirar para outro lado. A sanidade, outro dos grandes problemas que sin dúbida ten Galicia. Hai pouco dixenllo, o sistema sanitario ten déficits graves. Temos probablemente o mellor dos sistemas sanitarios, pero os profesionais e pacientes identifican que hoxe temos esperas inasumibles. Os servizos están saturados
sen direccións que poñan orden nin solucións en riba da mesa. A lista de espera disparada. As cifras oficiais trucadas. A realidade, polo que parece, é ben distinta. Esperas hospitalarias por riba dos niveis de prepandemia, atención primaria desbordada, froito, por certo, de anos de abandono desa atención primaria. Rede de saúde mental débil, sen modelo e sen rumbo. Está rexistrada neste Parlamento desde fai uns días unha proposta do Partido Socialista, unha modificación legal que nos propuxemos e que creo que, además, deberían sensatamente valorar o seu apoio. A Lei de Garantías establece tempos máximos de esperas no ámbito hospitalario. Por tanto, por que non tamén no ámbito da atención primaria? Eu creo que é posible garantir unha atención sanitaria en 48 horas, incorporando máis profesionais de moitas especialidades, fisioterapeutas, moitas máis enfermeiras, profesionais de outras profesións, como suman, por certo, en outras comunidades autónomas, e iso non o fai Galicia. Hai profesionais dispoñibles, pero hai pacientes agardando, señor Rueda. Que falta? Pois decisión política. En saúde mental, máis de 5 meses para unha primeira consulta. Ir ao psicólogo aquí en Galicia hoxe significa ir a unha clínica privada. E creo que non debe ser así. Nin pode ser así, señor Rueda. Tamén hai que optimizar, sin lugar a duda, os hospitais, sin lugar a dudas. E, sobre todo, garantir que non exista unha sanidade de dúas velocidades. Porque hoxe non é o mesmo ser atendido en Abadín que ser atendido en Burela, como non é o mesmo ser atendido en Burela que ser atendido en Lugo, por poñer un exemplo. Debemos, señor Rueda, facelo millor. Hai milleiros de galegos e de galegas agardando por unha cita. E a pregunta despois de todo isto é se sigue vostede pensando que estamos para celebrar algo. A igualdade, señor Rueda, non é un acto de un día ao ano. É o dereito de calquera muller a vivir sen medo, a ser escoitada, a contar con apoios reais cando os necesita. Pero hoxe, señor Rueda, en Galicia iso non está desgraciadamente garantido. A realidade é outra. Casas de acollida sen medios suficientes, centros de información a muller desbordados e as entidades que levan anos traballando pola igualdade están quedando soas. Mentras tanto, vostede renuncia a exercer o seu papel e o seu partido pacta con negacionistas da violencia de xénero. Eso tamén é violencia institucional, señor Rueda. Nos, e os socialistas, temos clara unha cousa. A igualdade non se negocia. Non é un extra. Non é un eslogan. É unha obriga democrática e social. E require o que non hai agora. Vontade política, recursos e políticas correctas. Porque Galicia, señor Rueda, non pode retroceder. E porque as mulleres deste país non o merecen. É unha cuestión de compromiso, señor Rueda. De compromiso. Se quere saber como está o sistema educativo, non mire os números que lle pasan. Mire as familias que piden inclusión. Atenda a docentes que por todo o país reclaman competencias e recursos. Mire as universidades pedindo renovación de cadros. Mire os investigadores galegos que triunfan fora porque aquí non tuveron o seu espacio, o seu momento. Moitos marcharon, outros seguen. Outros seguen e financiando eles mesmos os seus proxectos. Iso o que vostede lle ofrece a quen pode construir o futuro deste país. Está a hipotecar, desde o noso punto de vista, o que non é seu, o porvir de Galicia. Política social, falemos de residencias. Galicia ten hoxe 3 prazas por cada 100 maiores de 65 anos. A media estatal está en torno a un 30%, por enriba. Faltan 8.000 plazas, señor Rueda, e vostede sabio. O modelo fracasou. E a pandemia xo fixo visible un problema que nós levábamos anos advertindo que ese modelo de residencias que vostedes aplicaron foi un fracaso, en número e en forma. Empresas que recortan, que maltratan dereitos laborais, que priorizan o beneficio económico sobre os cuidados, iso é o que vostedes permiten día a día. Mentras os nosos maiores poidan estar nunha casa
debemos, sin lugar a dúbidas, facer o esforzo de que así sexa. Pero chegan situacións na que esa situación non é posible. Necesitamos un modelo de centros pequenos, distribuídos por todo o territorio, que permitan a persoas vivir preto da súa contorna. Impulsámoslo en Lugo, créame, funciona, é un sistema que funciona. Enviar a alguén 200 kilómetros fora do seu fogar non é un servicio, é un abandono. Creemos tamén nun maior investimento en dependencia, máis investimento en dependencia, señor Rueda, onde a Xunta non cumple o que debe. Permítame outro dato. Dende a pandemia, o Goberno de España aumentou un 138% as partidas para a dependencia. Dende a pandemia. Este goberno autonómico reduciu un 6% segundo os seus propios orzamentos. Con iso creo que queda todo dito. E vostedes de celebración, claro. A nosa memoria histórica é a súa desmemoria, señor Rueda. Mentras outros territorios avanzan na recuperación da memoria histórica, en Galicia vostedes seguen instalados no esquecemento e a veces na complicidade. Pois sí, aínda que o neguen no Parlamento de Galicia, en Galicia tamén tivemos dictadura, e houbo vítimas, e houbo represión. Levamos anos pedindo que se faga o que é nada máis que o que é de xustiza. Recuperar a memoria, dignificar as vítimas, abrir as fosas, apoiar as asociacións que traballan arreo, por certo, só con axuda do Goberno central, pero por a súa banda só existe un silencio cómodo e institucionalizado. Miran para outro lado, e non é por casualidade. Non queren porque recuperar a memoria supón recoñecer que houbo quen loitou pola liberdade e que en os que hoxe están a gobernar herdan esa outra historia da que nunca queren falar. Non se trata... Non se trata de reabrir feridas, senón de pechalas e pechalas ben, con verdade, con reparación, con respeto, con xustiza. É unha débeda democrática que Galicia aínda ten pendiente, señor Rueda. Vai vostede a seguir apostando pola desmemoria ou vai aprobar unha lei de memoria democrática aquí en Galicia? Vou rematando. Se quixésemos, señor Rueda, poderíamos pasar todo o día falando das desigualdades que provoca a súa falta de ambición política e a súa falta de liderado, a súa pasividade, en definitiva, e créame que sería unha conversa longa. Galicia avanzou, claro que sí, pero moitos deses avances non nacen da acción do seu goberno, senón da forza dunha sociedade que empurra, que traballa e que resiste. Unha Galicia que cada día se levanta tentando ser mellor, que se move non porque vostede a lidere, senón a pesar da inercia do seu goberno sen rumbo e sen iniciativa. Porque aí fora hai un país que non encaixa na Galicia sumisa que vostedes desexan. Hai unha Galicia viva, moderna e decidida. Un pobo con mans e cabeza para chegar donde queira en absoluto. Falta, iso sí, un goberno á súa altura. E iso hoxe, desgraciadamente, non o ten. Hai que facer política con sentido, con reflexión e con propostas que sexan ambiciosas, pero realistas, transformadoras, pero pegadas á realidade. Unha política sin eslóganes valeiros. Nós, as e os socialistas, non estamos aquí para lebrar a contraria, créame, señor Rueda. Estamos aquí para construir unha alternativa. E tras ela gobernar. Gobernar para transformar. E sabemos que non é fácil, que ás veces, en tempos de ruído e de simplificación, custa defender determinados criterios, a responsabilidade e o sentido común. Pero é a nosa forma de entender o servicio público. E tamén é a nosa responsabilidade con este país. Vostedes serán os primeiros, o mellor, espero que non, pero non os únicos, en intentar ridiculizar esta política. Pero iso, señor Rueda, é porque sabe que estamos no certo. Déxeme decirlle algo que creo profundamente. A política útil non é fácil, pero a política fácil case nunca é útil. Por iso, frente a esa Galicia das desigualdades que vostede mantén, nós ofrecemos outra visión,
outro camiño, outras propostas, porque non estamos para celebrar grandes éxitos, estamos para facer o traballo que hai que facer. E porque por riba de todo, señor Rueda, é posible, creo, nunha Galicia mellor. Temos dereito a unha Galicia mellor e creo que merecemos todos e todas unha Galicia mellor. Moitas grazas. Gracias. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señora Pontón. Moitas grazas, señor presidente. Galegos e galegas, persoas que nos siguen desde a tribuna do Parlamento, representantes dos medios de comunicación, deputados e deputadas, señor Rueda, antes de que sexa demasiado tarde, queremos recordar a todos que a guerra sempre deixa un mundo peor do que atopou. A guerra é un fracaso da política e da humanidade. Son palabras do finado Papa Francisco e quero facelas miñas porque coincido o 100%. A guerra é un fracaso e sempre deixa un mundo peor. Por iso, síntome orgullosa de que o BNG estea do lado correcto da historia, do lado da paz, do antiimperialismo e da defensa da igualdade e da soberanía dos povos. Facémolo sabendo que queren impoñer o pensamento único e demonizar a quen pensa diferente. Neste caso, atacando o pacifismo fronte ese belicismo que persegue un brutal incremento do gasto militar. E que ninguén se leve a enganos. Máis gasto militar e menos sanidade, menos educación e menos pensións. Esa é a realidade. Como queren xustificar esta carreira armamentística? Como sempre, acudindo ao medo e a mentira. Así empezou a guerra de Irak e así empezan todas as guerras. E denunciamos, ademais, a hipocresía dunha Unión Europea que nos fala da defensa da soberanía e do dereito internacional no caso de Ucraína, pero que mira obscenamente para outro lado ante o xenocidio do pobo palestino. A mesma hipocresía, señorías, de quen na crise de 2008 impuxo a disciplina fiscal, apretou o cinto cando se trataba de salvar as persoas que o perderan todo, pero que agora rompe esa disciplina para comprar bombas e misiles. Todo para xustificar o inxustificable, unha escalada belicista que traerá máis inseguridade e recorte de liberdade. Por iso, unha vez máis, nos decimos non no noso nome. Porque sabemos tamén que detrás deses conflitos hai intereses xeopolíticos. A guerra comercial é a resposta de Estados Unidos a un mundo cada vez máis multipolar e o avance de China. E no medio temos a unha Unión Europea subordinada a Washington, como demostran coa súa sumisión á OTAN ou na tépeda resposta ante os aranceis. Non é o que nos gustaría, pero desde logo é o contexto no que temos que actuar. Un contexto complexo, convulso, onde os cambios se aceleran. Un mundo onde impera cada vez máis a política de palabras ocas, onde o que se di non ten ningún valor e onde a propaganda sustitúe os principios.
Así é como se entende que neste Parlamento un presidente, sen poñerse colorado, dixera diante de todos e todas nós, hai un ano: non esperen de min que responda a ningún interese que non sexa o interese de Galiza. Palabras ocas e propaganda para enmascarar, señor Rueda, que vostede é o presidente máis antigalego e desleal da historia. Sí, porque os seus feitos, señor Rueda, falan máis que as súas palabras. O seu proxecto de goberno consiste en vender Galiza a prezo de saldo. Cree realmente que vostede foi elexido para encher os petos das empresas amigas? Cree realmente que foi elexido para poñer o interese duns poucos por riba da vida dos galegos e das galegas? Ninguén, absolutamente ninguén, o elexiu para iso, porque o resultado das urnas non é un cheque en blanco para traizoar aos galegos e as galegas. Hai algo, señor Rueda, que as urnas nunca lle deron, pero que tampouco nunca lle darán: o dereito a gobernar en contra de Galiza, que é exactamente o que está facendo, e iso é imperdoable. Vostede proclamouse servidor de Galiza, pero realmente é servidor de Altri, é servidor dos que queren facer negocio coa sanidade, é servidor das eléctricas, dos que fan negocio coa vellez, das empresas amigas e de familiares do Partido Popular, os que rega con contratos a dedo. E voulle poñer un exemplo: 1.600 contratos a dedo por valor de 7 millóns de euros a empresa que dirixe en Galiza a irmá do seu xefe, o señor Feijóo. Ese é o seu plan de digitalización. Señor Rueda, vostede non serve a Galiza, vostede sérvese de Galiza. E as consecuencias do seu goberno antigalego e desleal son nefastas para o país. Porque a pregunta clave neste debate do Estado da Nación é: está Galiza mellor tras 16 anos de gobernos do Partido Popular? Hai un dato demoledor que responde a esta cuestión. Mentres no Estado a poboación medrou en máis de 2 millóns de habitantes, en Galiza co seu goberno perdemos 90.000. E a imaxe que nos devolve este dato é a dunha Galiza paralizada, estancada, arrastrada por un goberno do Partido Popular sen proxecto, que conduce co freno de man posto, que desperdicia o potencial e a riqueza do país, ou aínda peor, que a malvende o mellor postor. A conclusión é que temos un goberno antigalego e desleal que fai que Galiza perda cando ten todo para gañar. Pero é que é normal que Galiza perda cando o seu goberno en materia industrial ten unha única máxima: gobernar a favor das multinacionais, dos grandes lobbies eléctricos, mineiro e forestal. O seu goberno é unha auténtica máquina de producir normas que desprotexen as persoas, o territorio e o medio ambiente. Sí, e como vos virtuosos da propaganda intentan poñerlle a etiqueta verde, o greenwashing, nin máis nin menos que a unha macrocelulosa, o mesmo que fan coa megaminería contaminante ou o espolio eólico. Vostede, señor Rueda, é incapaz de conseguir ni un só proxecto tecnolóxico de futuro e de vanguarda. Só trae para Galiza os proxectos contaminantes que os demais non queren, máis propios do franquismo industrial que dunha Galiza do século XXI. O último exemplo vémolo na mina de Doade. Queren extraer litio para as baterías de coches, pero resulta que a fábrica de baterías vai para Zaragoza, onde creará 4.000 empregos. E para completar a foto, resulta que a empresa que quere explotar ese litio tamén ten as súas oficinas centrais en Zaragoza. É dicir,
Para Galiza, expolio, destrucción e contaminación. Para outros, emprego, tecnoloxía e produción. Ese é o resultado de gobernar contra Galiza, señor Rueda. Un presidente que pensara en grande, o mínimo que faría sería exixir que as baterías que se van facer co litio galego se fixeran en Galiza. Pero vostede non, a vostede faltoulle tempo, sí, para recibir os promotores e bendecir o mesmo proxecto que en 2020 se rexeitou polo impacto ambiental. Pero a vostede iso que máis lle dá? Que máis lle dá? Sí, xa terá tempo de nomear a dedo a outro cargo político que lle faga a declaración de impacto ambiental favorable como fixo con Altri. Que máis lle dá? Altri, que é o paradigma de como vostede goberna en contra de Galiza desde a deslealdade máis absoluta. A un lado temos a unha empresa portuguesa que quere colocar unha bomba ambiental no corazón do rural deste país. O outro lado, a xente da comarca de Arzúa Ulloa con 4.000 empregos directos e os 19.000 empregos directos que hai na ría de Arousa que recibirá a auga do Ulla contaminado pola celulosa. Eu creo que non fai falta ser un experto en bioloxía mariña para poder deducir os efectos negativos que vai ter nunha ría cuxa productividade xa está en caída libre. E de que lado se pon o señor Rueda? Do lado de Galiza, do lado da xente do rural e do mar? Non. Vostede sempre en contra de Galiza porque é o presidente máis desleal da historia. Vostede elixe ser comercial de Altri, que ademais, señorías, fíxense, ten como socio a Grinalia, a empresa na que está recolocada a súa compañeira de partido e exconselleira de Medio Ambiente, Beatriz Mato. Outra vez, as portas xiratorias do Partido Popular perfectamente engraxadas. Aquí non fallan. Alguén lle sorprende, señorías, que unha exministra como Isabel Tocino ou un exconselleiro de Medio Ambiente como Carlos del Álamo estiveran no Consello de Administración de ENCE? Alguén lle sorprende que Navigator, outra empresa do lobby do eucalipto, acabe de fichar o exdirector de Conservación da Natureza, Ricardo García Borregón? Non nos sorprende, verdade? Cal será a próxima porta xiratoria? Algún director xeral, algunha conselleira ou será a súa, señor Rueda? Mérito se está facendo, Leva meses peregrinando de porta en porta por Madrid e Bruselas, petando para que lle den a Altri 250 millóns de euros de axudas públicas para que contamine o río Ulla e a ría de Arousa. Mire, se adicara o 10% dese esforzo ás PEMES e os autónomos deste país, mellor nos iría, señor Rueda, moito mellor. Pero fágolle, ademais, unha proposta. Fágolle unha proposta, desactive esa bomba industrial e traballemos xuntos para que haxa 250 millóns de euros que veñan a Galiza para sanear o río Ulla, para regenerar a ría de Arousa, para apoiar a PEMES e autónomos e para apoiar os nosos sectores productivos, porque iso sí que é un proxecto tractor, señor Rueda. Iso, señor Rueda, sí que sería pensar en grande. Megaminería contaminante, macrocelulosas e a súa gran terceira proposta industrial é favorecer o expolio das eléctricas por terra e por mar.
Por que tanto empeño en reducir Galiza a unha colonia das multinacionais, señor Rueda? Por que? A este paso xa o último que lles falta é poñer un cartel: Galiza, véndese. E os datos demostran que a súa estratexia de vender Galiza é nefasta. O sector industrial perdeu peso no PIB, perdeu 31.700 empregos entre 2008 e 2024. En contraposición, señorías, a alternativa industrial do BNG consiste en algo moi simple: poñer a riqueza do país ao servizo do país, con iniciativas novidosas como un fondo soberano, Nova Galiza Innovadora, que nos permita mobilizar 1.200 millóns de euros até o ano 2030 para investimentos estratégicos, apostando pola ciencia, incrementando o gasto en I+D+I até o 2,5% do PIB. E en materia enerxética, frear o espolio, crear unha empresa pública de enerxía, unha tarifa eléctrica galega e recuperar as concesións hidráulicas a medida que caduquen. E que é unha cuestión de sentido común: a enerxía de Galiza ao servizo de Galiza. E se nos últimos anos algo aprendemos é que producir alimentos é estratégico, pero con vostedes o sector pesqueiro e agrogandeiro cada vez teñen máis dificultades para saír adiante. Somos unha nación pesqueira, pero en 2024 Galiza rexistrou a maior caída do emprego da súa historia, afectando a todas as actividades extractivas sen excepción. Foi tamén un mal ano en canto ás vendas en lonxa, en concreto, señor Rueda, o peor dos últimos 25 anos. Está afogando o sector, pero presenta como medida estrela un bono de 50 euros para comprar peixe. Que peixe, señor Rueda? O que veña conxelado desde China en contenedores cando vostede termine de arruinar o noso mar coa contaminación de Altri. Sexa serio. Sexa serio. Se quere axudar ao sector da pesca, empece por coidar as nosas rías, que teñen a produtividade en caída libre tras décadas esperando unha regeneración integral que nunca chega. Ao contrario, o que lle está facendo o Partido Popular é darlles a puntilla coa contaminación con novos vertidos de macrocelulosas e megaminas. O seu goberno estáse levando por diante a pesca e o marisqueo, pero fai escasos meses votou en contra da ILP apoiada por máis de 18.000 persoas que pedía que o sector marítimo pesqueiro fose declarado de interese xeral. Señor Rueda, aínda non explicou por que Altri é de interese xeral e a xente do mar non. Explique agora, se é capaz, e que non vai a ter mellor ocasión nin mellor lugar que este. Explíquenos tamén por que en medio dunha emerxencia climática quere converter o noso monte nun polvorín, poñendo en risco até a vida das persoas. O noso país, non lle dé a cabeza, o noso país é un gran eucaliptal. E que é a verdade, señor Rueda. 419.000 hectáreas e están ocultando os datos do os últimos datos do Plan Forestal, porque estamos en casi o dobre do previsto para o ano 2030. E aínda así, noutro exemplo de como goberna en contra de Galiza, vostede pon o noso monte ao servizo de ENCE e agora tamén o servizo das pasteiras lusas que veñen aquí a comprar eucalipto que non lles deixan producir en Portugal. Señor Rueda, vostede non só está xogando co presente do noso país, está tamén hipotecando as futuras xeracións. Recapacite
e poña en marcha unha nova política que evite este desastre. Empece por unha nova moratoria na plantación de eucalipto, como mínimo até o ano 2030. Hai que apostar por recuperar 100.000 hectáreas para terras de cultivo. Hai que apostar por un monte multifuncionar ou por programas de impulso como un plan de compra pública alimentaria para que no ano 2027 o 50% dos produtos dos comedores escolares, residencias ou hospitais que se utilicen no noso país sexan frescos e de proximidade. Con isto sí que axudaría o sector do agro e do mar. Mire, vostede acaba de copiarnos unha proposta do BNG, o ticket rural, cambiou o nome, paréceme ben. Copie tamén estas medidas e acertará, señor Rueda, acertará. E con estes vimbios explícanse 4 realidades realmente preocupantes. Galiza non logra converxer con Europa en termos de PIB per cápita. Hoxe temos 6 puntos menos que hai 15 anos. Galiza segue perdendo posicións no índice de competitividade rexional da Unión Europea. En 6 anos baixamos 11 posicións, pasando a ocupar o posto 154. Fixemos o camiño inverso ao norte de Portugal, que estaba por debaixo de Galicia e ora está xa no 135. A taxa de investimento reduciuse a metade nos últimos 15 anos. Non atraemos capital e por riba o aforro galego marcha para fora, 33.121 millóns de euros, case a metade do noso Produto Interior Bruto. Conclusión, señor Rueda. O empresariado non confía no seu goberno porque non está apostando por investir aquí e isto, evidentemente, é un problema moi grave para o presente e para o futuro de Galiza. Un problema que tamén repercute no mercado laboral, un mercado laboral precarizado, onde soportamos a segunda taxa de poboación activa máis baixa do Estado, onde as afiliacións á Seguridade Social medraron 10 puntos menos que a media, ou onde, se tomamos como referencia o emprego autónomo, vemos como no Estado medrou un 10% e en Galiza caeu un 0,6%. Todos estes datos son demoledores e son o resultado de 16 anos dunha política desleal que fai que Galiza este perdendo cando temos todo para gañar. Señor Rueda, ten que deixar de gobernar en contra da maioría e ten que deixar de usar o goberno para converter dereitos básicos en negocio, como fan coa sanidade. Vostedes na sanidade pública xa non é que utilizaran a tesoira, aquí foron pola motosserra. Sí, cebáronse con atención primaria, cun recorte acumulado de 2.000 millóns de euros. Por iso, hoxe, hai lista de espera para ir a ver o médico de cabeceira, que é un auténtico disparate, ou por iso temos a 11.000 nenos e nenas sen pediatra. E iso nun país que ten a natalidade como a ten. Pero que, ademais, o seu goberno recorta sobre os recortes. Fíxense, en 2023 aprobaron un orzamento para a atención primaria. E que fixo o seu goberno? Recortarlle 170 millóns de euros. E isto non o denuncia o BNG, acaba de denuncialo o Consello de Contas. O mesmo Consello de Contas que acaba de destapar que tamén, desde 2019, incrementaron un 18% os concertos coa sanidade privada, 242 millóns de euros. Só con 10 deses millóns poderían contratarse todos os psicólogos e psicólogas que precisa a sanidade pública. Pero claro, non hai cartos para contratar psicólogos e psicólogas, pero sí para pagarlle un sobrecusto de 470 millóns de euros ás construtoras amigas do Partido Popular polo Hospital de Vigo. Por iso, señor Rueda, cando vostede saca a motosserra, faino por ideoloxía. Por ideoloxía.
A alternativa do BNG pasa por todo o contrario. Nos creemos que hai que reforzar a sanidade pública, empezando por un plan de rescate de atención primaria, por un novo plan de saúde mental que contemple a incorporación de 180 psicólogos e psicólogas máis 100 deles en atención primaria, porque isto é o mínimo para poder cumplir os obxectivos que marca a Organización Mundial da Saúde e non as súas raquíticas propostas que, a verdade, parece que non lles interesa solucionar o grave problema que hai neste ámbito. Hai que poñer en marcha un plan de choque para recortar as listas de espera. Hai que rescatar a área sanitaria de Vigo e correxir as deficiencias da área sanitaria de Ourense. E, por suposto, hai que acabar coa precariedade na sanidade pública. E pídolle que deixe de esconderse detrás dos profesionais sanitarios mentres os mantén sobrecargados en a precariedade, porque hoxe o Sergas é a maior ETT de Galiza. Señor Rueda, menos teatrillo e dote a sanidade pública dos profesionais que se necesitan e coa dignidade que merecen. Sí, porque é que a sanidade necesita medidas reais e non as súas promesas e os seus anuncios ocos. Fíxese, vostede anunciou un plan de recursos humanos. Nada se sabe. Anunciou tamén un plan de atención primaria. Está en busca e captura. Ninguén o coñece. Anunciou un plan para reducir as listas de espera hospitalaria. Deste sí que sabemos algo. Sí, subiron. Non foron capaces nin tan siquiera de mellorar a situación antes da COVID. Sí. Anunciounos tamén que habería psicólogos clínicos en atención primaria. E tamén, señor Rueda, vostede anunciou que demolerían o Hospital Materno de Ourense. Señor Rueda, mentres as nais e os bebés están agardando, ese edificio xa se está autodemolendo. 3 derrumbes en un ano e medio. É unha vergoña. Unha vergoña. Vostede non tivo tempo de pedirlle desculpas ás mulleres de Ourense que teñen que parir nun hospital que se cae a cachos, pero sí que tivo tempo para organizar un acto de bochornoso, sí, para maior gloria súa. Un acto máis propio dun ególatra que dun servidor público. Pero sabemos cales son as súas prioridades. Veuse aquí tamén a presumir de educación inclusiva, cando cada ano os pais e as nais que teñen fillos e fillas con necesidades educativas especiais teñen que estar peleando por ter os recursos que o seu sistema educativo non lles dá. E tamén, señor Rueda, hoxe ten unha ocasión de ouro de explicarnos por que están en contra da gratuidade dos libros de texto. Por que? Porque suprimiron unha medida que era beneficiosa para a sociedade e para o sistema educativo. Fágolle unha proposta, rectifique e acertará. Acepte a proposta e cheguemos a un acordo neste debate do Estado da Nación para recuperar a gratuidade dos libros de texto no próximo ano, porque esa sí que sería unha medida eficaz para axudar as familias. E se poñemos o foco nos servizos sociais, vemos como o seu goberno está vulnerando sistemáticamente os dereitos das persoas maiores, as que fai esperar de media 388 días para tramitar a dependencia, máis do dobre do que marca a lei. Hai 2.716 persoas maiores esperando. Están esperando por unha valoración de grado, por a resolución de axudas ou polo acceso a unha prestación a que teñen dereito.
Señor Rueda, vostede sabe cantas persoas morreron en Galiza nos últimos 7 anos agardando pola dependencia? Si lle preocupara realmente esta situación, coñecería ese dato, sábeo. 7.045 persoas agardando por un dereito mentres vostedes non facían nada. Porque o problema é que vostedes fan promesas, pero mentres as súas promesas agardan nun caixón, a cidadanía sofre a súa falta de palabra. Ni unha soa praza pública de residencias en 16 anos. E agora anúncianos que en 3 vai a construir 24. Que máis dá? A vostede pode ser 24, 50 total, a propaganda aguanta con todo. Pero a realidade é que ten o servizo de axuda no fogar colapsado, un servizo que só dá altas por falecemento. Hai algo máis cruel que ter a unha persoa maior esperando a que morra outra persoa maior para ter o servizo que teñen dereito. E mentres isto pasa, vostede votando en contra da proposta de mellorar o financiamento do SAF que trouxo BNG a este Parlamento. Señor Rueda, con promesas baleiras non se solucionan os problemas e vostede acumula un feixe de promesas que anuncia unha vez e outra vez, sempre con un idéntico resultado, a nada. Do rexistro de familias monoparentais que anuncian desde 2011, nada. De desenvolver a Lei de Accesibilidade que anuncia desde 2014, nada. Da estrategia para combater a soidade non desexada que anuncia desde 2019, nada. Da proposta de un novo modelo de residencias públicas que anunciaron despois da COVID, nada. Da proposta de poñer en marcha os TIN móviles, nada. Dos 2 centros de coidados intermedios que anunciaba en 2021, tampouco sabemos nada. Eu cheguei á conclusión de que isto debe ser parte do estilo Rueda, demostrar unha e outra vez que a súa palabra non vale nada. A alternativa do BNG pasa por situar os coidados no lugar que se merecen. Por iso propoñemos a creación dun Sergas dos servizos sociais para darlle a dependencia ao mesmo nivel que xa teñen a sanidade ou a educación. Pero, pola contra, o que nos ofrece o seu goberno como gran medida é descargar nas mulleres o coidado das persoas maiores. Faino a cambio dun cheque de 416 euros ao mes. Por menos do que custa unha risga, lávanse as mans pasándolle a responsabilidade dos coidados ás mulleres e a súa gran contribución á igualdade. E isto é unha concepción que vostedes teñen. Sí, e xa vimos no seu acto de autobombo do pasado martes. Nunca, e digo yo, coa máxima sinceridade, nunca pensei que poderíamos asistir a un acto de tal indignidade. Xa non só polo despilfarro de recursos públicos para maior autobombo seu, sino polo uso da dor e das necesidades das persoas para facerse propaganda. Hai un límite para casi todo na vida, señor Rueda, e neste caso chámase decencia. De verdade, vostede pensa que é motivo de orgullo para o seu goberno que unha muller teña que deixar o seu traballo para cuidar da súa nai? Porque que isto formou parte do seu acto do pasado martes. Esa maneira de facer política será o estilo Rueda, pero desde logo non é o estilo Galiza, porque na Galiza que queremos e merecemos, as mulleres non teñen que renunciar ás súas aspiracións profesionais para facer de coidadoras e facer o traballo que non fai o seu goberno.
Xa vemos a onde nos quere conducir co seu estilo. Isto é o rueda feudalismo, onde a xente ten que ir a darlle as grazas, ten que ir a darlle as grazas ao gran líder polos favores que reparte. Porque vostede non quere dereitos, vostede quere caridade, non quere cidadáns, quere servos. E, señor Rueda, en política non se ven a servirse da xente, ven a servir a xente. Esa é a política que importa. Sí, e con este papel que vostedes teñen das mulleres entendemos por que suprimiron o Servizo Galego de Igualdade, por que suprimiron puntos de información ás mulleres, por que suprimiron a Secretaría Xeral de Igualdade, por que incumpre as leis de igualdade, incluída a de loita contra a violencia de xénero, ou por que temos a un goberno que recortou as axudas ás víctimas de violencia machista no máis duro da crise e aínda hoxe son inferiores ás que había no ano 2009. Un goberno do Partido Popular que mesmo privatizou os centros de crise 24 horas, negocio cos dereitos das mulleres. E a ver se son capaces de adiviñar quen é unha das empresas beneficiadas. Sí, que sorpresa. Unha casualidade, sí. Xa están nerviosos e nerviosas no Partido Popular. Cada vez, sí, xa non lles gusta que falemos. Pois sí, vamos a decilo. A empresa que dirixe en Galiza a irmá do señor Feijóo. Unha vez máis, o PP convertindo dereitos en negocio para as súas empresas amigas. En materia de vivenda, o seu fracaso é tan absoluto que ten a miles de mozos e mozas que non poden pagar ni un aluguer, porque o único que fixeron en 16 anos foi dinamitar a política de vivenda e anunciarnos programas que son un fracaso tras outro. Fíxense. Programa de vivenda baleira. Mobilizou 30 vivendas baleiras en 4 anos. Programa Realuga de axudas á rehabilitación. Tiveron anos onde chegaron a frioleira de dar 3 axudas. 3. Programa Vivendas Vivas. Anunciaron que iba a mobilizar 300 vivendas. Resultado, 36 en 3 anos. Programa Resurbe. En 2016 anunciou 1.500 vivendas. En 2020 parecíalles pouco, subiu a aposta, 3.000. Resultado, despois de 8 anos, lograron entregar 20 vivendas. E para a guinda da torta, en 2024, que presentaron como o gran ano da vivenda, dos 12 millóns de euros para construir vivenda de promoción pública, deixou sin executar 10,7 millóns de euros, é dicir, o 90% da partida. Fracaso tras fracaso para intentar tapar con anuncios e propagandas a súa falta de política de vivenda. A realidade é que o acceso á vivenda é máis difícil hoxe que hai 16 anos, tamén que hai 3 anos, e urxen medidas para actuar no inmediato, como as que lle propoñemos desde o BNG. Declarar zonas tensionadas para limitar os prezos do aluguer e aumentar as axudas. Retirar todas as vivendas turísticas ilegais que mantén no rexistro da Xunta e fixar un límite máximo de vivendas turísticas por habitante. Mobilizar vivenda baleira para poñela en aluguer social. Só nas grandes cidades temos 90.000 vivendas baleiras. Sabe o que non vai frear a especulación coa vivenda? A súa medida de baixarlle os impostos ás grandes fortunas construtoras e fondos voitres que deciden comprar ou construir pisos para logo alugalos o prezo que lles pete. Esa é a súa gran aportación á emancipación da mocidade. Aínda que hai que recoñecerlles que vostedes en materia fiscal sí que son coherentes. Sí, son coherentes con esa minoría para que goberna.
Presume de ter baixado os impostos 120 veces, como se cos impostos non se pagaran os servizos públicos. Pero o que esconde detrás desas baixadas, o que esconde é que esas baixadas son insolidarias porque benefician máis os máis ricos, empezando por eses 38 millóns de euros as 7.000 persoas con máis patrimonio, mentres mantén conxeladas as pensións non contributivas. Sabe canto lle costa a Galiza a súa política de agasallos fiscais aos máis ricos? 2.854 millóns de euros só entre 2018 e 2023. Imagine a de médicas, psicólogos, profesores que se poderían ter contratado con eses recursos. Imagine a cantidade de vivendas e residencias que se poderían ter construído. Señor Rueda, menos política fiscal de amiguetes e que pague máis quen máis ten. Trátase de xustiza fiscal para que haxa xustiza social. E pedímoslle tamén que non degrade a democracia confundindo maioría absoluta con absolutismo e que por unha vez cumpra co que promete. Vostede promete nesta Cámara puntos de encontro, pero en 3 anos só se dignou a ter unha reunión coa líder da oposición e sempre desprezou a man tendida do BNG para chegar a acordos de país. E que o volve facer agora. Es que vostede di unha cousa e fai a contraria. Vostede promete tamén puntos de encontro. Sí, promete diálogo, pero que fai nesta Cámara? Aplicar o rodillo absolutista e intentar converter este Parlamento, nunha lameira traéndonos a crispación de Madrid, porque aí é onde se sinte cómodo o Partido Popular, porque son o Partido Popular máis ultra. Ocultan información sistemáticamente a este Parlamento, como, por exemplo, os seus acordos secretos con Altri. E mesmo se atreven a falsear a documentación que remiten á Cámara, como fixeron na Comisión de Investigación dos chanchullos do Partido Popular, e que está claro que tiñan e teñen moito que agochar. E precisamente por iso necesitan a propaganda e siguen na súa política de control absoluto dos medios públicos. Hoxe a TVG está reducida ao nodo do Partido Popular. Pero o colmo do seu absolutismo é o desprezo con quen se atreve a discrepar de vostede, mesmo insultando as persoas que se manifestan en contra das súas políticas. Eses milleiros de galegos e galegas non son alborotadores, nin son unha turba populistas. Son persoas traballadoras e decentes que expresan con toda legitimidade as discrepancias que teñen contra o seu goberno. Aprenda a respetalos, señor Rueda. É o mínimo dun presidente en democracia. E falando de respeto, tamén lle demandamos que respete a nosa lingua, a lingua que herdamos dos nosos pais, das nosas nais, dos nosos avós e das nosas avoas. Señor Rueda, que problema ten vostede co galego? A que ven esa política de acoso e derribo contra a nosa lingua? Díganolo, explíquenolo. Por que vostede sempre vota en contra do galego? Sempre lle parece que hai demasiado galego. Está claro que vostede segue detrás da pancarta contra o galego. Por qué? Tal vez o seu silencio sexa a explicación destes 16 anos de acoso que nos levan hoxe. Que nerviosos están, señorías do Partido Popular. Que falta de educación. Sí. Sí. Quizáis eso expliquen de estes 16 anos de políticas de acoso que nos levan hoxe a unha situación de emerxencia lingüística. Si seguimos con esta progresión, en 6 anos o galego pode desaparecer das novas xeracións
E vostedes estarán contentos, claro, porque avanzan no seu obxectivo, que é o monolingüismo en castelán. Teñan por seguro que non o van a conseguir, porque somos máis os galegos e as galegas que sentimos orgullo e amor pola nosa lingua. E a pesar de todo, señor Rueda, sigue tendo a nosa man tendida a favor do galego. Sí. E nós propoñémoslle que cheguemos a un acordo. Pactemos prazos e orzamentos para aplicar o gran pacto, o gran acordo que xa temos neste país en torno á lingua, que se chama Plan Xeral de Normalización Lingüística. Cumpran o pactado. E, en segundo lugar, hai que derrogar ese decreto da vergoña e o que lle propoñemos é que acordemos un novo decreto do galego que garantice ás xeracións máis novas o dereito a coñecelo e a usalo. Señor Rueda, escoite a esa maioría que lle está pedindo 1000 primaveiras máis para a nosa lingua, porque, como moi ben decía Castelao, se aínda somos galegos é por obra e gracia do idioma. Vostede, señor Rueda, non cree no autogoberno. É un presidente sumiso a Madrid e, desde logo, un presidente abandeirado do centralismo. En 16 anos só conseguiu unha competencia e que a este ritmo precisaríamos 300 anos para que se cumpra o estatuto. Ese é o seu nivel de exixencia no autogoberno. E a súa falta de defensa deste país vímola coa quita da débeda. Neste Parlamento, no último debate do Estado da Nación, acordamos solicitar unha quita da débeda e agora vostede dino única e exclusivamente pola súa subordinación a Madrid. Que caro nos sae o seu servilismo a Madrid, señor Rueda. Nós, señor Rueda, consideramos que hai que avanzar, que hai que acelerar todas as transferencias, pero que temos que aspirar a un novo estatus político para Galiza, un novo estatus de nación que nos dé capacidade para decidir naqueles asuntos que son centrais para Galiza e que inclúa, por suposto, tamén un concerto económico. Señor Rueda, un goberno pode equivocarse, pero que nunca pode facer é traizoar o seu país e a cidadanía a que se debe. As urnas deronlle o dereito a gobernar, pero non lle deron o dereito a gobernar en contra de Galiza, nin a ser o presidente máis desleal da historia. Decíalle ao inicio deste debate que a pregunta clave era se Galiza estaba mellor tras 16 anos de gobernos do Partido Popular. Tiveron a oportunidade de transformar este país durante 16 anos, pero que nos deixan é unha Galiza con menos poboación, con sectores productivos ameazados polas súas políticas. Remate, por favor. Unha Galiza con menos emprego industrial, onde as listas de espera medran ou onde estamos a cola en innovación. As súas decisións lévannos a este balance, a este punto no que é necesario poñer en marcha novas ideas e proxectos. É necesario un goberno que actúe desde a confianza no país e na xente, sin complexos e con ambición. Que desde a dignidade do que nos fai únicos podamos situarnos no mundo con voz propia, en pé de igualdade e contribuindo a un mundo máis xusto. Esa Galiza só se pode construir unindo o país e a xente para defender o que importa. Unha sanidade pública forte, unha educación que non deixa ninguén atrás, traballos decentes, unha vellez digna e, desde logo, que onde pensemos nas xeracións que veñen detrás, que teñen dereito a herdar un territorio coidado e a seguir bebendo da fonte da nosa identidade propia. Esa Galiza é posible. Só se necesita que teñamos un goberno co compás en Galiza. Aí é onde estamos os galegos e as galegas. Terminou o seu tempo. Gracias. Gracias.
Grupo Parlamentario Popular, señor Pazos Couñago. Moitas gracias, presidente. Señorías, a verdade é que despois de escoitar as persoas que me antecederon no uso da palabra, estaba a punto de darlle esa benvida a este debate da autonomía de 2015. Porque a verdade é que non hubo moitas novedades. Os mesmos argumentos, as mismas patrañas, as mismas letanías, 2 décadas repetidas. Que aburrimento, de verdade, que aburrimento. Eu quería comenzar esta intervención agradecendo ao presidente da Xunta a oportunidade que nos brinda de celebrar este debate, cumpridas apenas as previsións legais que permiten a súa celebración, 370 días despois da súa toma de posesión. O propio regulamento da Cámara especifica a imposibilidade de convocar este debate no ano primeiro de goberno e parece sensato que sexa así de deixar transcorrer un mínimo tempo de actuación para que poidamos realizar o balance do que fixo cada quen neste primeiro treito da 12ª legislatura. O presidente Rueda decidiu solicitar a celebración deste debate no primeiro instante en que resultaba legalmente posible, apenas transcurrido un ano de goberno, e penso que esta prontitude acredita unha vontade de transparencia e diálogo fora de toda discusión e digna de todo eloxio. Un ano político que transcurreu entre 2 visitas do presidente e de moitos de nós a Bonaval. A primeira, para unha toma de posesión cargada de simbolismo, tanto por ser a primeira que se realizaba fora dos muros deste Parlamento, como polo lugar escollido, as rúas de Compostela. A segunda, un ano despois, para pechar ese primeiro ano de legislatura con outro acto de forte carga simbólica, a constitución da Fundación do Panteón de Gálegas e Galegos Ilustres. Un acto que testemunha a enorme xenerosidade de todos canto o fixeron posible e que amosa que cando deixamos de lado as nosas diferencias para poñer o acento nos elementos esenciais que nos configuran como pobo, somos quen de alcanzar acordos importantes que dignifican o nome de Galicia. O colofón a ese primeiro ano de legislatura nos interpela para seguir facendo esforzos por encontrarnos, pois como sinalou en Bonaval o propio presidente, o futuro será mellor se camiñamos xuntos, ignorando hipotéticas diferencias na procura dun obxectivo compartido. Un obxectivo que, sen dúbida, alcanzaremos máis facilmente se a luz de Rosalía, de Castelao, de Brañas, de Cabanillas, de Asorella de Fontán, alumea o noso camiño. Señorías, penso que se queremos facer unha avaliación honesta do que aconteceu na nosa terra ao longo deste ano, debemos facernos antes unha pregunta. Que esperan os galegos de nós? Porque só se somos quen de entender cales son as súas expectativas, poderemos dilucidar se estamos ou non á altura das súas demandas. E a ninguén se lle escapa que o mundo vive momentos convulsos. Ás portas da Unión Europea, Ucraína intenta resistir a invasión ordenada por un déspota que aspira a reverdecer os laureis da vella Unión Soviética. No Oriente Medio, o odio alimentado durante séculos volveu a estalar cunha virulencia falta de humanidade impropia de tempos supostamente civilizados. E ao sur, o pobo saharaui continúa reivindicando o seu dereito a autodeterminación de conformidade coas resolucións de Nacións Unidas, por certo, ante a indiferencia do goberno de Pedro Sánchez, incapaz de explicar o inexplicable e que aínda non se dignou a dar unha mínima xustificación sobre o cambio de postura de España respecto ao conflito de Sáhara e a traición ao pobo saharaui e as nosas propias responsabilidades como potencia colonizadora. Tal vez se ha chegado o tempo. Por se todo isto non resultase suficiente, agora se abre ante nós a posibilidade, case a certeza, dunha guerra arancelaria internacional perfectamente previsible nas súas nefastas consecuencias e aínda imprevisible na intensidade destas. Se analizamos a situación da política nacional máis aló do Padornelo, a situación tampouco invita ao optimismo.
nun contexto de enorme inestabilidade internacional, en plena guerra comercial entre bloques e superpotencias e recuperadas as reglas fiscais suspendidas primeiro pola pandemia e despois pola invasión de Ucraína, o Goberno de España acaba de prorrogar os orzamentos de 2023, os orzamentos da anterior legislatura. Dúas prórrogas orzamentarias consecutivas como mostra palpable da incapacidade do Executivo do señor Sánchez para sacar adiante o documento que fundamenta o proxecto político de calquera goberno, porque, como dicía o propio Sánchez na súa versión de 2018, un gobierno sin presupuestos es un gobierno que no gobierna nada. Un gobierno sin presupuestos es tan útil como un coche sin gasolina, porque si no puede contar con una mayoría parlamentaria para aprobar los presupuestos, el presidente del gobierno tiene que convocar a los españoles a las urnas, que gobernar no consiste en vivir en Moncloa. Pero os principios do señor Sánchez parecen sufrir o síndrome de Benjamin Button e co paso dos anos vai minguando a sensatez e o sentido do Estado para ser sustituídos polo caprichoso proceder dun neno disposto a mudar as regras do xogo con tal de non perder ningunha soa partida. E en consecuencia, pois pódese mudar de opinión unha vez máis, e pódese afirmar que o que antes resultaba esencial hoxe é unha perda de tempo. O que antes era un coche sen gasolina hoxe é un imponente bólido impulsado pola autosuficiencia de un presidente tan pagado de si mesmo que parece disposto a calquera sacrificio para manterse un día máis na Moncloa. Iso sí, a calquera sacrificio dos demais. 7 anos e 3 orzamentos. 7 anos de pandemia, inflación, desastres naturais, agora de guerra comercial, e a pesares disto, o señor Sánchez leva máis prórrogas que orzamentos. E parece imposible que se poida superar o dato, pero, señorías, sí se pode. Porque se o actual goberno de España ten un grave problema de regularidade orzamentaria, a súa dificultade para render contas en sede parlamentaria só se pode calificar de taponamento crónico. 7 anos de goberno e un só debate do Estado da Nación. Un debate que ata a chegada do señor Sánchez se presumía anual, coa única excepción dos anos electorais. Cabe maior mostra de desprezo a un Parlamento que furtarlle o seu debate máis senlleiro en 6 dos 7 anos de goberno? Eu creo sinceramente que non. E iso, exactamente iso, é o que está facendo un goberno que ademais ten a desfachatez de dar leccións de democracia aos españois que non compartimos o seu proceder, que, por certo, somos a inmensa maioría. Señorías, este é o contexto no que os galegos foron chamados ás urnas en febreiro do pasado ano. Un contexto que lles permitiu elexir entre a inestabilidade que estamos a padecer na política nacional ou a estabilidade que brindaron aos galegos 4 maiorías consecutivas do Partido Popular de Galicia. E creo que resulta indiscutible que as galegas e os galegos acudiron ao seu colexio electoral coñecendo perfectamente as consecuencias dunha e doutra situación. E elexiron. Elexiron con plena consciencia, elexiron en liberdade e elexiron dar a súa primeira maioría a Alfonso Rueda Valenzuela. Señorías, xa o berraban os resentidos, Galicia sitio distinto, e porque somos un sitio distinto temos un modo de facer distinto, un estilo propio, alonxado dos vaivéns, dos caprichos, das liortas e da inestabilidade, un estilo que aposta polo rigor, pola estabilidade, sí, señorías, polo sentidiño. Ese sentidiño que tanto escasea alén das nosas fronteiras e tan arraigado está aquén delas. Ese sentidiño que define de xeito tan preciso o noso actuar, o noso pensar, o noso sentir. Estilo Galicia, que ese é o estilo que a nós máis nos gusta. Señorías, a primeira consecuencia da decisión que tomaron os galegos foi manter a Galicia alonxado desa inestabilidade que mencionaba anteriormente. Alfonso Rueda concorreu ás eleccións asegurando que se recibía o mandato maioritario dos galegos, Galicia sería unha illa de estabilidade. No transcurso deste ano fomos quen de avanzar no cumprimento do programa electoral que presentamos os galegos, fomos quen de reclamar un trato xusto para Galicia ali onde se lle negaba e fomos quen de aprobar iniciativas legislativas de fondo calado. Incluso somos quen de celebrar o debate de política xeral
con total normalidade. Alfonso Rueda prometeu estabilidade e Galicia goza da estabilidade institucional prometida. Señorías, un exemplo desa estabilidade témolo neste Parlamento, no que neste primeiro ano de legislatura se aprobaron 7 textos legislativos. Regulamos o desenvolvemento da inteligencia artificial, impulsamos unha lei de estatística e procuramos garantir un acceso universal á cultura do noso país a través dunha lei de cultura inclusiva. Hai que decir, aprobamos 3 novas leis que además saíron adiante cun amplo consenso desta Cámara. Tamén fomos quen de abordar unha nova regulación dos medios públicos de comunicación para adecualos a un tempo novo, marcado pola digitalización e os novos modelos de consumo de contidos audiovisuales. E aínda que outros prefiran e gusten máis do modelo decretazo da Radio Televisión Española, aquí o fixemos aquí, con transparencia e en sede parlamentaria. E por certo, gracias ao impulso do Goberno e ao apoio da maioría parlamentaria, hoxe Galicia dispón dun instrumento legal que garante que o aproveitamento dos recursos naturais da nosa terra implica necesariamente beneficios sociais e económicos para os galegos. E en contraste co que está acontecendo no Congreso, este Parlamento foi quen de aprobar unha lei de orzamentos e tempo e forma, garantindo que o Executivo dispón dunha folla de ruta clara e dun instrumento financeiro coherente que lle permite sacar adiante o seu proxecto político. E resulta que iso, exactamente iso, é o que está facendo o goberno de Alfonso Rueda. Desenvolver o proxecto político que apoiaron maioritariamente a Galicia. Eu diría que isto achégase bastante ao que chamamos normalidade democrática. Pero hai unha serie de grupos nesta Cámara que tentan criminalizar ao goberno simplemente porque está intentando cumprir coa palabra dada. E ademais pretenden convencernos, señorías, de que Galicia está a vivir unha sorte de apocalipsis diaria. Na súa obsesión por convencer aos galegos deste delirio, parecen dispostos a todo. Señorías, tan diferentes son as nosas visións da realidade galega que calquera que teña seguido o debate parlamentario nos últimos meses debe concluir necesariamente que non participamos da mesma sociedade, que non vivimos no mesmo país e que nin tan sequera falamos o mesmo idioma. Pero do mesmo xeito que fai un ano que estendemos a man para tentar alcanzar consensos, hoxe queremos dar un paso máis e imos aportar a este Parlamento un novo instrumento para facilitar o diálogo. Quero presentarlles o novo dicionario no que está a traballar o Grupo Popular, o Dicionario Galego-Benegués, Benegués-Galego. Unha novidade editorial que presentamos neste día de San Xurxo, que pretende clarificar o significado real de determinados termos que soan exactamente igual, pero que non significan exactamente o mismo dependendo de quen os utilice. E por iso xeran unha incomprensión que dificulta o acordo. Eu agardo que este dicionario sirva para mellorar o entendemento entre os que falemos galego clásico e os que crearon un dialecto propio que, desgraciadamente, tamén foi adoptado por outros que fai moito tempo que deixaron de ter voz propia para convertirse simplemente no eco do nacionalismo máis rancio. Con a axuda deste novo dicionario tentarei aportar algo de luz sobre algunhas cuestións que enconaron o debate ao longo deste ano e que motivaron algunhas movilizacións históricas que, como a esquerda gusta chamar, das súas quedadas de fin de semana. Señorías, sen dúbida, falamos moito estes meses do futuro económico de Galicia, moi especialmente do futuro da industria galega. Parece razoable que adicásemos boa parte do noso tempo a unha cuestión que todos incluímos nos nosos programas electorais, a necesidade de reindustrializar Galicia. Todos insistíamos na importancia para o futuro do país de elevar o peso da produción industrial no conxunto do PIB, partindo da premisa de que máis industria significa máis progreso, máis emprego de calidade, máis riqueza para Galicia. Parece algo evidente que todo o mundo pode entender. O que probablemente resulte difícil de entender para os galegos sexa porque é algo que suscitaba tanto acordo, suscita agora tanto desacordo. E como eu quero pensar que todos actuamos de boa fe cando nos comprometemos co futuro da nosa industria, ocurriuseme que tal vez o problema radique no significado que ten esa palabra para conmudernos. E por iso acudín ao dicionario galego-benegués.
Mire, definición de industria en galego. Conxunto das actividades económicas que teñen como fin a explotación dos minerais e das fontes de enerxía e a elaboración de sustancias ou obxetos por medios mecánicos a partir das materias primas. Esta é a definición de industria contemplada pola Real Academia Galega. Unha definición bastante coincidente co resto de academias das distintas linguas do mundo. Pero como se entende por industria? Que se entende por industria na Republicana Academia do Benegués? Comprobémolo. Industria, en benegués. Conxunto de actividades mitolóxicas que contemplan a creación de riqueza a partir da non explotación dos minerais e das fontes de enerxía e a elaboración de sustancias ou obxetos por medios mecánicos a partir da nada. E aquí radicaba o problema, señorías. Toda Galicia, pensando que o BNG defendía a creación de industria, en realidade estaba apostando pola ensoñación poética. Ou iso, ou que seguen vostente no mismo plantexamento hipócrita de sempre. Minerías en minas, eólicas en muiños, producións en materia prima e industrias en factorías. Hoxe bordou unha señora Pontón. Doade non, porque o ciclo de extracción do mineral péchase fora de Galicia. E claro, altri non, porque o ciclo de produción péchase dentro de Galicia. Oiga, é que así é imposible perder, son vostedes uns fenómenos. A verdade, non fai moito tempo anticipei que vostedes acabarían prometendo ovos sen necesidade de galiñas, e debo decir que ese día xa chegou. Porque neste Parlamento xa os escoitamos defender a necesidade de unha fábrica de fibras sostibles de orixe vegetal, pero iso sí, sen aproveitar a masa forestal que sirve de materia prima e sen producir a celulosa soluble coa que se fabrican esas fibras sostibles. Todo moi lóxico no Matrix do BNG. Señorías, este goberno vai continuar facendo o que prometeu facer, con independencia dos seus cambios de opinión, dos seus exercicios de hipocresía e incluso da súa capacidade para inventar unha nova linguaxe. Pero o que non imos permitir é que vostedes mintan os galegos e tenten manipulalos, espallando bulos en magnitudes nunca antes coñecidas. Aí sí, aí nos van a topar en fronte. Mire, comparar a produción de pasta de papel coa produción de celulosa soluble é simplemente unha burda manipulación. Nin son comparables os procesos de produción, nin son comparables os consumos de agua, nin son comparables as emisións. Equiparar estes dous produtos é tan realista como comparar unha aceituna cunha aspirina simplemente porque as dúas necesitan sosa cáustica para a súa elaboración. É, sinxelamente, ridículo. Tan ridículo como afirmar que vai ferver o río Ulla, que imos mudar as troitas por peces tropicais, ou que van a desaparecer a actividade gandeira, a agroalimentaria e incluso a pesqueira. E eu xa sei que isto soa ridículo, pero, señorías, estes ridículos disparates escoitáronse aquí, en sede parlamentaria, e aínda ninguén pediu perdón por tanta burda mentira. Miren, señorías, como eu teño moitos defectos, pero non son rencoroso, dentro duns días van a poder vostedes degustar o mellor choco do mundo. O choco de Redondela, que se pesca na enseada de San Simón, a escasos kilómetros da principal factoría deste país, Estelantis. Nesa mesma ensenada seguimos a producir ostras de zona internacional. Do mesmo xeito que na comarca na que se ubica Ence se segue a recoller marisco de primeira calidade e a colleitar un dos mellores viños do mundo. Acaso desapareceron os pementos de Herbón coa chegada a padrón da industria de aluminio ou da industria química ou a de taboleiros de madeira? Debemos deixar de consumir bonito de Burela pola súa proximidade a Alcoa? Pois claro que non. Todas as actividades son perfectamente compatibles, exactamente igual que o proxecto Gamma, pero non porque o diga este diputado, no. É así porque o afirma e acreditan 34 informes elaborados por 42 técnicos da Xunta de Galicia. Técnicos de verdade. Non vayan pensar as súas señorías que os informes da Xunta os elaboran sobriñas ou mises seleccionadas na habitación de algún parador. En Galicia non, En Galicia non.
Aquí os técnicos consiguen as súas prazas despois de superar os pertinentes procesos selectivos, que, por certo, se celebran en instalacións oficiais da Xunta de Galicia. E por iso podemos hoxe vir aquí coa cabeza moi alta a exixir respeto para os profesionais da Xunta de Galicia. Miren, señorías, o verdadeiro problema da industria galega son vostedes. Da igual cal sexa o proxecto que se pretenda impulsar, da igual o tipo de industria, da igual quen, da igual onde, da igual cando. A súa resposta sempre é a mesma: non, nada, ninguén, en ningures e nunca. Esa é a súa letanía e non teñen ningunha outra. Esa é, señorías. O seu plan industrial consiste en converter a Galicia na terra de nunca xamais. E así se poden construir moitos contos, pero non o futuro dun país. Nós non queremos elexir. Nós queremos a industria e queremos o agro. Nós queremos a minería e queremos a gandeiría. Nós queremos a enerxía e queremos a pesca. Nós queremos todo, porque Galicia o merece todo, absolutamente todo. O único que non merece Galicia é esta oposición triste, gris e pontoniana que nos leva castigando durante 2 décadas. Iso sí que non o merecemos. Pero, señorías, a cofraría do eterno non se conforma con boicotear alegremente fondos industriais que deberían chegar a Galicia. Por certo, hoxe lle pareceu ao señor Besteiro unha boa noticia que non cheguen fondos para Altri. Tampouco chegan para Ence nas Pontes. Digo porque non sei se o señor Formoso compartirá o seu entusiasmo pola noticia. Por certo, saben por que se denegan eses fondos? Non porque non se cumpran, senón porque os proxectos que acuden a eles teñen que estar rematados antes de 2026. E vostedes levan retrasando, embalsando eses fondos décadas, facendo caso omiso da advertencia que lle fixo o presidente de que os íamos perder. E agora veñen aquí a facer da necesidade virtude. Non están financiados pola súa culpa, señorías, por culpa do goberno central. Pero ademais de pertes a medida de outras comunidades, tamén defenden unha financiación a medida de outros territorios. Neste Parlamento alcanzamos un acordo sobre un novo sistema de financiación. Acordamos que era imprescindible ese novo sistema atendendo ao custe real de prestación de servicios, establecendo un reparto atendendo á poboación axustada e mellorando a valoración do envellecemento e a dispersión que tanto encarecen os servicios en Galicia. Incluso chegamos a acordar o nome do especialista que nos representaría nos traballos técnicos que había que elaborar. O acordamos todas, por certo, participamos neses traballos todas as comunidades autónomas, hagas unha. Os expertos realizaron un informe, o presentaron en 2017, pero nada se ten avanzado nesa materia, salvo pola novidosa proposta froito do acordo entre o Goberno de España e Esquerra Republicana, que, por certo, gobernaba Cataluña cando esta foi a única comunidade autónoma que se negou a participar na elaboración dun novo modelo de financiamento. Cal é esa novedosa proposta? A condonación da débeda. O señor Sánchez non avanza no reparto equilibrado dos recursos públicos que corresponden ás comunidades, pero graciosamente nos quere condonar a débeda a petición dun partido independentista que non goberna ningunha autonomía, pero que parece que algo goberna no goberno. Señorías, a proposta foi tan burda que tuveron que dar o mellor deses mismos para intentar xustificala. Básicamente consiste en que os que temos menos débeda fagamos un esforzo extra para pagar os pufos daqueles que se endebedaron máis. Gran negocio para algúns, un gran timo para a gran maioría. Porque a oposición afirma que os galegos deberíamos estar felices se as institucións públicas nos condonasen unha porcentaxe da nosa hipoteca. Fagamos a proba. Aquí estamos 75 galegos, chegados de distintos puntos de Galicia, con distintas idades e con distinta situación hipotecaria. Segundo vostedes, se mañán a Xunta ou o Goberno decide con cargo a fondos públicos condonar o 20% das nosas hipotecas, todos debemos estar igualmente felices.
Deberían estar igualmente felices os deputados que leven 20 anos de hipoteca que os que están a punto de liquidala. Deberían estar igualmente felices as señorías que teñen hipotecas por un modesto piso en Xunqueira que os que están pagando un chalete en Oleiros. Da igual ou non que teñan aforros, da igual se herdaron ou non. É o mesmo que teñan unha hipoteca ou que teñan tres. É o mesmo que se hipotecaran para iniciar un negocio ou para financiar os estudos dos seus fillos que para pagar a viaxe dos seus soños. E que lles dicimos aos diputados que non teñen hipoteca? Que teñen que estar felices polos demais diputados? Pois segundo nacionalistas e socialistas, sí. Segundo vostedes, todos debemos estar igualmente desatisfeitos porque esta chantaxe, pensada para arranxar os problemas dos que non chegaban a fin de mes, pola deficiente planificación e mala cabeza que amosaron, é tamén unha bendición para os que fixemos os deberes. Eu supoño que os nosos deputados máis novos, que aínda non adquiriron vivenda ou que aínda non tiveron tempo a hipotecarse, estarán contentísimos de que adiquemos os seus impostos o que pagan eles a pagar as hipotecas dos deputados que levan máis de 20 anos nesta Cámara. E por se iso non fora bastante, tuveron a desvergoña de afirmar que esa condonación, o fixo de novo hoxe o señor Besteiro, se vai transformar en liquidez para financiar servicios públicos. 4.000 millóns de euros para sanidade, educación, que nunca chegarán. Tal vez os que estiveron dispostos a manter esa patraña deberían rectificar ou presentar a súa dimisión por mentir tan flagrantemente aos galegos. Señorías, temo que nin a demagoxia da oposición nin as máxicas promesas do señor Sánchez melloren os nosos servicios públicos, pero afortunadamente Galicia leva 15 anos cun goberno serio que sí traballou en isto, porque para esta oposición os servicios públicos non son máis que a oportunidade para a demagoxia. Galicia experimentou nos últimos anos un incremento dos seus servicios públicos sen precedentes. O noso sistema educativo é envexado tanto pola súa equidade como pola súa calidade. Somos a primeira comunidade autónoma que garantiu que calquera nena ou neno galego poida completar a súa vida educativa dende a escola infantil ata rematar a universidade ou a formación profesional de maneira gratuita. Temos a educación máis inclusiva de toda a OCDE e todo iso na mentras os informes PISA e a reducción do fracaso escolar acadan os mellores datos da nosa historia. Pero vostedes anuncian o derrube da educación pública. No eido social multiplicamos por 5 o número de dependentes atendidos, triplicamos plazas de residencia, en fin, non me estenderei. Pero, señorías, vostedes se dedicaron a anunciar negras profecías. De feito, non dubidaron en cualificar algúns como intrusismo profesional ás casas de maior e ás casas niño. Un recursos que hoxe non creo que se atreveran a facer desaparecer. Vostedes, que cando sustituímos a tarxeta básica pensada para a pandemia por instrumentos máis adecuados para a pospandemia, nos acusaron de abandonar a súa sorte aos máis desfavorecidos. E saben o que pasou? Que no último ano reducimos 7 puntos a taxa Arope, situámonos como a cuarta comunidade autónoma con menor risco de exclusión social e hoxe Galicia ten a taxa de pobreza máis baixa da súa historia para a alegría dos galegos e para a vergoña dos profetas da Apocalipse. Esa é a realidade. Pero se algún servicio excita o seu afán profético, señores, ese é a sanidade pública. Unha sanidade pública que ten problemas, os mesmos que o conxunto do Estado, nunca o negamos. De feito, porque temos os mesmos problemas, queríamos consensuar as mesmas solucións e o fixemos, reunímonos alá polo 2018 co goberno e alcanzamos todos un consenso onde había unha serie de medidas para paliar os problemas que hoxe estamos sufrindo. 7 anos despois, o goberno do señor Sánchez nomeou 6 ministros de Sanidade, pero aínda non puxo en marcha ninguna soa desas medidas consensuadas con todos os servicios sanitarios de España. Pero a vostedes iso dalles igual, porque a súa prioridade é falar mal da sanidade pública galega e tentar desprestixiala en todo momento e circunstancia. E tal a súa sesión que ata constituíron unha comisión de investigación na que pretendían acreditar as súas eternas acusacións, recortes e privatización. E, señoría, recortes e privatizacións atopamos, pero non na bancada que desexaban as súas señorías. Eu, como pretendo analizar estes dous aspectos con rigor, creo adecuado consultar de novo o dicionario galego-benegués para evitar malos entendidos. Comencemos polo primeiro termo. A RAC define recortar como quitar unha parte de algo, neste caso, do orzamento sanitario. Pero a Academia do Benegués define recorte como
calquera modificación orzamentaria que faga o PP. No caso de goberno de esquerda, sustituir o termo por axuste. Unha vez máis, o dicionario resulta de gran utilidade porque nos indica que no proceso de traducción vostedes confunden recortes e axustes. Creo que podo sacarlos do error, pero permítame antes unha aclaración para os galegos que non falan o dialecto benegués. Galicia leva 11 anos consecutivos presentando o orzamento sanitario máis alto da súa historia. Hoxe dedicamos a sanidade 1.740 millóns máis que cando gobernaban vostedes. Hoxe nos Sergas traballan 7.000 profesionais máis que cando gobernaban vostedes. Hoxe dedicamos un 39% do orzamento da Xunta de Sanidade fronte ao 34%. 5 puntos menos que adicaban nacionalistas e socialistas. Pero a pesares destes datos nos acusan a nos de recortar, porque, como dixo unha distinguida diputada socialista ao conselleiro de Facenda, temos que deixar de lado os números, verdade? Señorías, eu creo que vostedes confunden recortes con axustes. E non son o mesmo. Mire, un recorte, póñolles o exemplo, é o que fixo o presidente socialista Rodríguez Zapatero cando reduciu o salario de todos os traballadores públicos nunha media do 5% para toda a súa vida. Concretamente, aos traballadores dos Sergas recortoulles nese primeiro ano 57 millóns de euros das súas nóminas. Pa sempre. Pa toda a vida. Penso que é un excelente exemplo de recorte. Como exemplo de axuste, en cambio, por aí, un que fixo un goberno do Partido Popular, este goberno, implantando o consumo de medicamentos xenéricos e reducindo de maneira moi importante o gasto farmacéutico. Por iso, cando a señora Pontón e o señor Besteiro nos acusan de reducir o gasto sanitario, están facendo trampa, porque mesturan os seus recortes salariais máis de 850 millóns de euros acumulados desde que tomaron esa decisión, cos aforros que impulsamos nós en farmacia, que son case 2.000 millóns de aforro desde que tomamos esa decisión. Entenden agora a diferencia entre recorte e axuste? Eu estou seguro que a entenden, Estou tan seguro como que lles vai dar exactamente igual que van seguir repetindo as mismas mentiras. Pero falando de mentiras, vamos a abordar a segunda das súas recurrentes acusacións, a privatización da sanidade. E unha vez máis prescindindo dos datos, como lle gusta ás súas señorías. Durante os 4 anos que vostedes gobernaron Galicia incrementaron os concertos sanitarios un 48%. 48% en 4 anos. 15 anos despois, o pérfido Partido Popular todavía está por debaixo da porcentaxe de orzamento que vostedes adicaban no seu momento a concertos, o 6%, a porcentaxe máis alta da historia de Galicia. E como se explica que con estes datos vostedes atrevan a facer estas acusacións? Pois, unha vez máis, debemos consultar o dicionario de Benegués. Que significa privatizar en galego? Transferir ao sector privado unha actividade ou unha empresa do sector público. No caso que nos ocupa sería a cesión a unha empresa da xestión dun servicio sanitario. Pero cal é a definición de privatizar en Benegués? Leo. Transferir ao sector privado durante un goberno do PP. Para gobernos de esquerda, sustituir polo termo externalizar. E unha vez máis aquí radicaba o problema no distinto significado de dous termos morfolóxica e fonéticamente idénticos. Ten que ser iso ou que perderon vostedes todo o sentido da decencia, porque hai que ser dunha pasta especial para facer esta acusación cos seus antecedentes. Non só porque o Consello de Contas, que ten moita atención nos seus informes, parece que se escapou que afirma que ningún goberno, adicou máis orzamento a concertos sanitarios que o goberno bipartito. Senón porque hoxe, tamén gracias a esa comisión de investigación, sabemos algunhas cousas, como que vostedes tentaron unha externalización masiva dos hospitais galegos. Primeiro, coñecemos documentalmente. Foron vostedes os que mudaron os estatutos de sociedades públicas para permitir a xestión hospitalaria, foron vostedes os que solicitaron un informe para construir infraestructuras sanitarias a través da colaboración público-privada, e foron vostedes os que pretendían constituir unha sociedade mixta con 90% de capital
privado e 10% de capital público para edificar e xestionar esas infraestructuras. Foron vostedes os que querían impulsar o maior proceso de privatización da historia da nosa sanidade pública, que incluía a construción público-privada de 2 hospitais, incluindo Álvaro Cunqueiro, ademais da reforma e ampliación doutros 7 e 6 centros de alta resolución. E todo isto o ratificou en sede parlamentaria un responsable de Garrigues, que foi a empresa que contrataron vostedes, non nós, vostedes, para que lle deseñara a folla de ruta para ese plan. E nin siquiera tuveron a decencia de pagarlle. É que é unha cousa increíble. O único que impediu ese plan de privatización, señoría, é que antes de que o puderan puxer a marcha, consultaron os galegos. E os galegos, despois de 4 anos, os puxeron na rúa. Ahora nos afirman que nunca pensaron en privatizar, nunca. Eles simplemente querían facelo pola vía do orzamento directo público, que é a única compatible coa súa fonda, verdade, alta expectativa ideolóxica, pero, claro, por curiosidade, consultaron como saía a alternativa. Entón, por curiosidade, dilapidaron decenas de miles de euros en deseñar unha alternativa que tiñan descartada. Por curiosidade, modificaron os estatutos das sociedades públicas. E por curiosidade, se desplazaron a Alcira a coñecer o modelo de xestión público-privada. Eu pregunto, por curiosidade, vostedes tomaron os galegos por parvos? Porque tal parecera, señorías. Fomos nós, señoría, fomos nós os que construímos un dos mellores hospitais de Europa durante a maior crise financiera da nosa historia. E, por certo, tamén fomos quen de construir, ampliar e renovar a práctica totalidade dos hospitais da nosa comunidade, asumidos, por certo, con cargo ás arcas autonómicas, para o que nunca tuvemos que facer estudios alternativos. Porque é innecesario, tan innecesario con que vostedes continúen mentindo os galegos. Por certo, señora Pontón, falou hoxe vostede de nomeamentos digitais. E que me obriga, señora Pontón, teño que facerlle de novo unha pregunta. Señora Pontón, vostede pode garantir que no seu entorno familiar non hai persoas beneficiadas por parte das axudas directas de institucións gobernadas polo BNG? Como era aquilo que decía a señora Pontón? Tal vez o seu silencio, verdade? Ai, señorías, temos unha sanidade pública fantástica que experimentou unha evolución sin precedentes, pero vostedes siguen falando delas como se quedasen no 2009. Mire, hoxe temos programas de cribados de cancro, de cribados neonatais, e o calendario vacinal ou a extensión de mamógrafos a todas as áreas sanitarias supuxeron un avance sen precedentes na prevención. O establecemento das vías rápidas, iniciado no 2009, por certo, supón un acceso preferente a enfermos oncolóxicos en prazos que hoxe rondan os 5 e os 6 días. Vostedes seguen contabilizando camas cando hoxe a cirurxía ambulatoria é unha realidade completamente extendida, ou cando operacións que antes implicaban estancias hospitalarias de semanas obteñen a alta en 48 horas. Hoxe gozamos de cirurxía robótica de última xeración nas 7 áreas sanitarias. Estamos en plena construción do primeiro centro de prototerapia de España, implantando terapias CAR-T, ademais de incorporar unha multitude de especialidades nos mesmos hospitais comarcais que vostedes aseguraban que íamos pechar. Estamos orgullosísimos da nosa sanidade e eu estou seguro que o próximo ano aínda estaremos máis orgullosos. Señorías, apenas completamos o primeiro ano de legislatura e aínda queda moito camiño por percorrer. Temos que alcanzar esas 4.000 vivendas públicas que queremos construir nesta legislatura, temos que comprometernos para avanzar nunha igualdade real, completa e definitiva entre homes e mulleres, coas medidas, por exemplo, que se anunciaron hoxe, comprometéndonos coa desaparición da fenda entre rural e urbano, comprometéndonos co futuro de investigación e innovación, pero tamén do sector do mar ou do campo, comprometéndonos a desenvolver o noso autogoberno, algo tan importante para vostedes que nin sequera perderon media hora en asistir ao acto de traspaso de competencias do litoral. Que falta de alturas, señoría. Comprometéndonos, en definitiva, coa Galicia que demandan os galegos, os mesmos galegos que co seu voto decidiron manter alonxada esta terra dos extremismos. Pero, señorías,
Non é coherente solicitar o voto dos galegos aparentando moderación e despois exercer unha oposición de pancarta, algarada e insulto. O máis sorprendente de todo é que os que fixeron do insulto a principal ferramenta política veñen a acusar aos demais. Resulta sorprendente, así que tuven que recorrer novamente ao noso diccionario para ver se mal aclara esta cuestión. Insulto en galego, acto ou palabra que ofende gravemente. Eu penso que é unha definición que podemos compartir a inmensa maioría. Do mesmo xeito que creo que podemos compartir que cualificar de asesinos a funcionarios públicos ou acusalos de facer tras esa medida dunha empresa é bastante ofensivo. Chamar panda de psicópatas aos membros do goberno parece bastante ofensivo, tanto como descualificar a unha conselleira pola súa soa condición de muller. Nesta Cámara escoitamos a un membro da mesa disertar sobre a normalidade de chamar matón ao voceiro da maioría. Escoitamos tamén defender o dereito dos invitados dun determinado grupo a interrumpir a un orador no uso da palabra. Aquí escoitamos como se nos chamaba herdeiros do franquismo para reclamar máis visitas ao Pazo de Meirás por parte, por certo, dos que agora encala na mentras é imposible visitar ese mesmo pazo dende que pasou a ser responsabilidade do Estado. Aquí se nos chamou racistas por pedir fondos para garantir unha mellor atención aos menores inmigrantes non acompañados por parte do mesmo partido incapaz de explicar a morte de 30 inmigrantes na valla de Melilla e que acaba de negociar a cesión da competencia de inmigración cun partido ao que denominaban representantes de Le Pen en España. Aquí, por reunirnos cun goberno democráticamente elixiro, acusáronos de ultras. Os mesmos que acudiron a Venezuela a validar o pucheirazo electoral dun tirano ou a Euskadi a festexar co ganchete dos herdeiros dunha banda que utilizaba o asesinato como ferramenta política. E non se pode estar, señora Pontón, co Papa e co Diaño, non ao mesmo tempo, señora Pontón. Pero nada disto lles pareceu insultante. Así que pregunteime que é para vostedes un insulto. Insulto. Calquera crítica a partidos ou líderes da esquerda. E acabáramos. Por iso a lideresa do BNG síntese insultada porque criticamos que leve máis de 2 décadas no escano do Parlamento sin gañar ninguna soa elección. E ademais afirma que iso é machismo, porque outros líderes levan tamén moito tempo e non se lles critica. Hoxe incluso calificou de ecólatra ao presidente da Xunta. Vostede, que se autoproclamou presidenta da Xunta sen que a votara ninguén, ven aquí a acusar a un presidente votado de ególatra. Mire, señora Pontón, eu creo que vostede non entendeu o concepto. O problema non ten que ver co seu xénero, nin sequera co tempo transcurrido. O que se critica é que vostede permanezca no escano acumulando derrota tras derrota tras derrota durante 21 anos. Certo que o presidente ou o propio señor Besteiro levan anos en política, pero eles, de cando en cando, obtiveron a confianza dos votantes. Un con máis éxito que outro, tamén yo digo, señor Besteiro, pero vostede non, señora Pontón, vostede non. Miren, nunha das miñas películas favoritas, seguro que a coñecen, Cadena Perpetua, aparece unha persoaxe, alégrome que lles guste, define perfectamente a situación da señora Pontón. É Brooks, un preso que cumple máis de 50 anos de condena e que dentro da prisión é considerado un home importante, culto, merecedor do máximo respeto. Pero fora desas 4 paredes é incapaz de comprender un mundo que avanzou na mentras el permanecía illado da realidade. Por iso Brooks aférrase desesperadamente ao seu cautiverio, porque está, seguro que o recordan, institucionalizado. Este Parlamento non ten nada que ver con unha prisión, pero, señora Pontón, temo que está vostede institucionalizada e que leva tantos anos encadeada a ese escano que a teñen aillado completamente da realidade de Galicia. Non se aferre, señoría, sexa valente, aínda é nova, está a tempo de comprobar que hai vida fora do Parlamento de Galicia. Sexa valente. Do mesmo xeito, señor Besteiro, que o quero animar a vostede a emanciparse, a acatar o doce froito da liberdade e atreverse a separarse, aínda que sexa mínimamente da ortodoxia de Ferraz, e tamén, por certo, a seguir impartindo leccións de autobombo.
Vostede, que cando era presidente, é que vostede inaugurou campos de fútbol que levaban o seu propio nome e viu aquí a falar de autobombo. É unha cousa certamente sorprendente. Señorías, Galicia non cabe nas estreiteces ideolóxicas das súas siglas e necesita que cheguemos a consensos básicos. Necesitan que falemos o mesmo idioma. Pero ata no intento que estamos a facer por fortalecer esta lingua común, os do non a todo decidiron levantarse da mesa na que estamos todos sentados, porque parecen máis interesados en reforzar o benegués que en fortalecer o galego. Prefieren utilizar a lingua como unha excusa para non falar que como unha lingua para entendernos. Señor presidente, fai un ano os galegos tiveron a responsabilidade de elexir entre 3 proxectos principais moi diferentes como os liderados de cada un deses proxectos. E as opcións estaban claras. Os galegos podían elexir un partido que ten moi claro o que quere para a súa terra. Tamén podían elexir a un partido que ten moi claro o que non quere para a súa terra. E tiñan a terceira opción, que era elexir a un partido que nin sabe o que quere, nin sabe o que non quere para esta terra. Pero que pasou? Que os galegos o teñen claro. Como a nós, teñen moi claro o que queren para a súa terra. E por iso elixeron un proxecto para unha Galicia consciente das dificultades, pero confiada nas súas posibilidades. Unha Galicia optimista, vital, con grandes esperanzas cara ao seu futuro. E para gañar ese futuro, elixeron a un presidente libre, autónomo e sen máis tutela que a do pobo galego. Eu teño a firme convicción de que hoxe os galegos teñen máis motivos para o optimismo que fai un ano. E estou seguro que estamos no camiño correcto para que esas grandes esperanzas se transformen en grandes realidades. Certo que aínda temos camiño longo por percorrer, pero os galegos sabemos mellor que ninguén que ningún camiño produce maior satisfacción que aquel que ten como meta Galicia. Alcanzado o final desta primeira etapa, tan só, presidente, me resta agradecerlle o moito feito. E para o que aínda falta por facer, desexarlle fortuna como só sabemos facer os galegos. Así que, presidente, boa sorte e bo camiño. Gracias. Imos suspender durante uns 10 minutos e avisaremos mediante señal acústica.